Bos días, señoras e señores diputados, persoal da Diputación, medios de comunicación, benvidos a este novo inicio de ano, primeiro pleno deste ano 2020. Así que, co desexo de que todos teñamos un bo ano, imos comenzar, e se me permiten, antes de dar comenzo que é o orden do día da sesión correspondente ao mes de xaneiro, en nome da Corporación Provincial, lles vou a propoñer que guardemos un minuto de silencio pola veciña da Pastoriza, por Manuela Iglesias, que foi asesinada, como todos vostedes saben. E tamén facernos, ou ter unha lembranza tamén dunha muller de 45 anos que foi morta esta madrugada nunha localidade catalana de Son Jan de Espí e que lamentablemente tamén foi vítima desta lacra da violencia machista. E, por tanto, quero, como digo, no nome de toda a corporación, reiterar a nosa firme repulsa á violencia machista e apelo á responsabilidade compartida das institucións e o tecido social para combater unha lacra que temos e que debemos desterrar da nosa sociedade, que non ten cabida na nosa sociedade. Queremos expresar a nosa dor por todas as víctimas e trasladarlle o noso máis sinceiro cariño ás familias e achegados das mulleres falecidas. Non podemos permanecer impasibles, non podemos permitir, dentro das nosas posibilidades, que haxa ningunha menos. Todas fan falta nesta sociedade. E debemos seguir avanzando, como digo, desde todas as forzas políticas, avanzando na unidade, con forza, para que toda a sociedade seamos capaces de vencer esta lacra, inda que sexa unha loita dura e longa, pero que temos que ter claro o obxectivo de conquerilo algún día. Así que, se me permiten, poñémonos de pé e mandemos un minuto de silencio. Moitas gracias. Ben, pois damos comenzo á sesión, empezando polo punto número 1 da orde do día, que é a aprobación se procede da acta de sesión ordinaria celebrada o día 31 de decembro de 2019. Non sei se hai alguna cuestión á acta. Non a hai. Sometemos entón a votación. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Gracias. Punto 2. Ratificación se procede do Acordo da Xunta de Goberno de 17 de xaneiro de 2020 relativo á solicitude de adhesión específica desta Diputación Provincial aos acordos marco da Central de Contratación do Estado. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 23 de xaneiro y le viene informada favorablemente esta ratificación y le corresponde al Pleno su aprobación. Muchas gracias, señora secretaria. ¿Alguna intervención? Non hai. Bueno, sometemos entonces a votación. ¿Votos a favor? 13 votos a favor. ¿Votos en contra? Non hai. ¿Abstencións? 11. 11 abstencións. Queda, por tanto, ratificada esta proposta.
Pasamos ao punto 3 da orde do día, que é a aprobación. Se procede da rectificación e complemento do regulamento das hortas urbanas ecolóxicas na parte do Río Rato e de Paradai da excelentísima, no, perdón, na parte non, do parque, no parque do Río Rato e de Paradai da excelentísima Diputación Provincial de Lugo. Dictamen da Comisión. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno y viene informada favorablemente la propuesta presentada para el Pleno para su aprobación, si procede. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Non hai. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 4. Proposta sobre modificación do réxime de asistencias pola concurrencia efectiva ás sesións dos órganos colexiados da Corporación. Hai algún... primeiro dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno, correspondiente al día 23, y viene informada favorablemente la propuesta presentada al Pleno para su aprobación. Muchas gracias, señora secretaria. Non sei se hai algunha intervención. Non a hai. Entón, sometemos a votación. Votos a favor? 22, 21. 21, sí. Votos en contra? Ninguno. Non hai. Abstencións? 3. 3 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta. Deixame tomar nota, señora secretaria. Gracias, presidente. Moi ben. E pasamos ao punto 5 da orde do día, que é proposta de baremo de méritos específicos para incluir nas bases do concurso ordinario anual para a provisión do posto de interventor e interventora xunto a xunta da intervención da Diputación Provincial de Lugo reservado a funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno, viene informada favorablemente por esa comisión y le corresponde al Pleno su aprobación, si procede. Moitas gracias. Non sei tamén aquí se hai alguna intervención. Non hai. Sometemos a votación. Votos a favor? 13. 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 11 abstencións. Queda, por lo tanto, tamén aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto 6, que é proposta do Goberno para a mellora da sanidade pública. Para expoñer esta iniciativa, ten a palabra don Efrén. Perdón, señor presidente, unha cuestión de orden, simplemente. Os puntos 6 e 7 son... Cal é o desorden primeiro? Cal é o desorden? Yo vou explicar ahora, si pode ser. Os puntos 6 e 7 son no mesmo sentido, con exposicións de motivos moi similares, referente aos recortes sanitarios, o paritorio de Berín, etcétera, etcétera, para evitar duplicar e alongar o debate. Propoñemos un único debate, como se fai en prácticamente todos os plenos, posto que os argumentarios son os mesmos, e votar por separado as dúas propostas. Creo que eso non variaría para nada o resultado das mesmas e melloraría a calidade e a frescura do debate. Simplemente fago esa proposta, señor presidente, para non aburrir co mesmo argumentario. Moitas gracias. Eu entendo que non é o mismo falar de política sanitaria general que de cousas máis concretas, referida a temas hospitalarios. O tema sanitario é moito máis amplio. Por lo tanto, eu creo que non é o mismo. Outra cousa que se foron dúas referidas a sanidade ou dúas referidas a hospitales, pero non son cuestións, para mí, diferentes. Entonces, vamos a continuar co debate, agradecerlle a súa colaboración e, don Efrén, ten vostede a palabra. Grazas, señor presidente. Bo día, señoras deputadas, deputados, membros do público e da prensa. Ben, pois o tema que trae esta proposta de goberno é a sanidade pública. A nadie se lle escapa que siga os plenos desta Diputación, que por parte deste goberno sempre mostramos unha gran preocupación sobre o que está facendo a Xunta de Galicia con o sistema sanitario público, e isto é un pouco a mostra delo. A través da plataforma So Sanidade Pública transmitíusenos unha serie de demandas
que todo o goberno en pleno estamos máis que a favor, témolas posto puntualmente aquí sobre a mesa e, bueno, só é unha declaración en contra da política de recortes, en contra do peche de servicios da sanidade pública e de poñerse o carón desa xente que está protestando contra eso. Víamos como Verín e toda esa comarca se levantaba en contra do peche daquel paritorio e como só a través de acción de protesta e de unión da xente se pode loitar contra unha política que vai levar como de continuar a precarizar por completo a sanidade pública. E transmitíanos unha serie de peticións que paso a leer, que son moi sinxelas, pero que atacan as bases de todo aquilo que está funcionando mal e que leva a unha... Como decía eu algún día, que pasáramos dunha sanidade pública envexable e que éramos exemplo, e en 10 anos de goberno oscuro do Partido Popular, pois pasamos ao contrario, non? A que nos poñan de exemplo do que non se debe facer con a sanidade pública. Por eso leo moi rapidamente os puntos, son 10. Primeiro é apoiar as manifestacións convocadas por SOS Sanidade Pública o vindeiro día 9 de febreiro en Compostela, exixir o cese da política de desmantelamento e peche de servicios nos hospitais das nosas áreas, revisar os concertos cos hospitais e clínicas privadas e eliminar aqueles que non sexan necesarios, tal como dispón a Lei Xeral de Sanidade. Moitas veces díxenos que é unha cuestión orzamentaria, pero vemos como se van os diñeiros para cousas que non son necesarias. Reducir as listas de espera e tempos de demora das consultas de atención hospitalarias, probas diagnósticas, cirurxía, procedementos terapéuticos e publicar as listas de espera ocultas e acabar coa súa manipulación. Bueno, todos coñeceremos algún exemplo do que supón isto. Eu o outro día comentaba a unha amiga que foi confundida a unha cita porque deronlle a cita para, creo recordar que era o 14 de xaneiro, pero para o mes de xaneiro, chamaron a todo o mundo e preguntou por que non a chamaban a ela e resulta que era para o ano 21, non? Ela mesma non mirou o ano porque lle parecía increíble que no ano 2020 se tarde máis dun ano en atender a alguén nunha consulta. Isto é a sanidade pública do señor Feixóo. Paliar a carencia de recursos públicos sociosanitarios das nosas áreas sanitarias, actualmente moi insuficientes, dadas as características de idade da nosa población. Acabar coa política de privatizacións de recursos e deriva de pacientes ás clínicas privadas de xeito innecesario. Decíamolo antes, falamos a veces de que límites orzamentarios, pero para outras cousas non parece haber límite. Plan de mellora na atención privada, da saúde mental e da atención á saúde das mulleres. Demandar ao Goberno galego a adecuación dos orzamentos da Consellería de Sanidade e do Servicio Galego de Saúde ás necesidades reais dos nosos centros de saúde e dotados do persoal necesario para garantir unha atención accesible e de calidade. E comunicar a presente moción da Corporación da Diputación de Lugo á Consellería de Sanidade o conxunto da poboación e dar cos medios posibles para este organismo a máxima difusión ao seu contido. Bueno, decíamolo antes, son un decenio negro para moitas cousas, pero si cabe en especial para a sanidade pública, pasamos de estar de primeiros a estar dos últimos, ou cambiamos esta situación ou vai chegar un momento que sea irreparable o daño que se fai á sanidade pública. Polo tanto, todo o noso apoio á sanidade pública e toda a nosa loita para devolver todos os dereitos dos cidadáns que ten para unha sanidade pública decente, por decirlo de alguna maneira. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Popular, que vai intervir? Señor Castilleira, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Como antes dicíamos, son dúas mocións no mesmo sentido e con un único fin, que é a politización da sanidade en época electoral. Estrategia, por outro lado, cansina, inxusta e chea de falsidades e incertezas e que usa a esquerda galega antes das eleccións. Estamos antes das eleccións autonómicas e, lóxicamente, xa non ven unha moción se non venen dúas.
Pero unha estrategia que lle sale sempre mal. Acaban perdendo sempre as eleccións cada vez por máis diferencias, e que os galegos non son tontos e non admiten tal monumental engano e restra de falsidades que vou a empezar a dicir agora. Porque xa simplemente no seu primeiro párrafo prácticamente vai consumir os 6 minutos de intervención e moi posiblemente os 3 de réplica. Mire, é falso que haxa recortes nos recursos e nos orzamentos. Incrementaronse os servicios nestes últimos anos. Hemodinámica en Lugo, por exemplo, servicios importantes, xa non me quedo nos pequenos. Oncoloxía e hospitalización a domicilio na Mariña en Monforte, estánse ampliando varios centros hospitalarios e centros de saúde que se están facendo novos, o exemplo do Sabiñao, pero, como dicíamos antes, centros hospitalarios como o da Mariña, o novo centro integral de saúde que se vai a construir en Lugo, e incluso pois o novo plan existente para Monforte. Incrementaronse os orzamentos sucesivamente neso que vostede chama o decenio negro. Pois mire, voulle dicir, no ano 2020 destínanse para a sanidade 4.109 millóns de euros, un 40,5% dos orzamentos da Xunta, 59 millóns de euros máis que no ano 2019. Nunca se investeu tanto en sanidade como agora, máis que no bipartito. Por iso que é lógico que a vostedes non lles gusten escoitar estas cousas. Un 11% máis en investimentos, chegando a 153 millóns. Aí están os datos. Vostede non deu absolutamente ningún dato. Vostede fala de decenio negro, goberno escuro. É falso tamén que se abandone a atención primaria. É proba dele que a Xunta acaba de aprobar o Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021. Sabe que son eso? Son 200 medidas concretas, algunhas xa aplicadas no ano 19, 102 millóns de euros máis para a primaria e a creación de 331 plazas de primarias. É falso tamén que se incrementen as desigualdades e o desmantelamento dos comarcais. Aumentaron os servicios no Hospital da Mariña, en Monforte, o que dicía antes, oncoloxía, hospitalización a domicilio. E pregunto yo, vostede, a todos eses pacientes e familiares que antes viñan facer os seus tratamentos de oncoloxía a Lugo ou a Coruña, e agora os fan na Mariña e os fan en Monforte. E igual co hospitalización a domicilio, onde a sanidade chega por primeira vez ás casas dos pacientes. Novas inversións nos hospitais comarcales, novos equipamentos, o dicíamos antes, a inversión no Hospital da Mariña, 13 millóns de euros, máis outros 2 en eficiencia enerxética, o novo plan director de Monforte. Por suposto que é falso que se manipulen as listas. O que lle fastidia a vostedes é que ano tras ano baixen e suba o nivel de satisfacción dos galegos. Cando vostedes gobernaban no ano 2004 ou 2008, os tempos medios de espera eran moito maiores que os tempos medios de agora. O tempo medio de espera en ciruxía baixou a 54,5 días, 7 días menos que no ano 2018, o mellor rexistro histórico de lista de espera. En Lugo ainda baixan eses datos, en Lugo son 42 días. Galicia está entre as 4 comunidades de España con menos demora. Na valoración dos galegos, que iso é importante, e son datos do CIS de Tezanos, non son manipuladas por nós, son do CIS de Tezanos. Vostedes que falan de manipulación, a valoración media é un 6,43. Sabe canto era cando gobernaba o bipartito? De 5,87. Antes co bipartito, a valoración era moito menor e estaba moito máis lonxe da media nacional. No 2008 pasamos dunha diferencia de 0,42, agora a reducila no 2019 de 0,14. Eses son os decenios negros escuros que vostede di. Na primaria, que tanto falan, temos un notable alto, 7,47. Iso que é o CIS de Tezanos. É totalmente falso que se explote o personal. No orzamento do 2020 hai 1.755 millóns de euros para personal, 59 millóns de euros máis que no ano 2019, incrementando incluso un 3,5%. 407 novas plazas. Este ano recoñece esa carreira profesional, que era unha demanda histórica
dos traballadores. Convócanse anualmente ofertas de empleo público, vostedes non facían, para cubrir neste ano 1.492 plazas. Ampliáronse os concursos de traslados para a mellor conciliación, ampliáronse as plazas MIR, máis ferramentas e aplicacións profesionais. Esos son o século escuro que vostede dice, o goberno escuro do señor Feijóo. Déixense de facer política coa sanidade, que non engañan absolutamente a ninguén. Si siguen así, lógicamente, o señor Feijóo non terá 42 diputados, seguramente igual até posible que incremente algún máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. É unha cousa moi importante non confundir deseos con realidade. Señora Porto, ten vostede a palabra. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. A verdade é que, despois de escoitar o señor Castiñeiras e falar de politización, como el di, de diversos asuntos, eu convidaría a calquera das persoas que está escoitando o pleno ou a calquera dos xornalistas que hoxe nos acompaña a que lea simplemente o enunciado dos puntos que trae para debate o Partido Popular, e non hoxe, senón desde que non gobernan en Madrid, para que vexan o que realmente é politización dos asuntos, ademais aqueles que non se poden resolver nesta sesión, aqueles que dependen doutros. Pero, en fin, vostedes falan de números, fano collendo os datos que lles pasan nese argumentario dende a Consellería de Sanidade, pero é que as súas contas non son as contas que lles saen aos veciños e veciñas da provincia de Lugo. Os veciños e veciñas desta provincia, ao igual que o conxunto dos galegos, están moi preocupados por diversas cuestións, e unha delas é a deficiencia dos servicios nos centros médicos, nos centros sanitarios que temos nos diversos concellos da provincia. E deso eu podería falarlle polo miúdo, pero non o vou facer que non é o lugar. E tamén están moi preocupados polas listas de espera, eso co que tanto se lles enche a vostedes a boca e que levan predicando durante 10 anos, que de ser certas as cifras que vostedes traen a este pleno, eu creo que as listas de espera xa non existirían, señor Castiñeiras. Son 10 anos, segundo vostedes, mellorando e baixando os días, entonces eu creo que a estas alturas tal vez xa non existirían. Miren, eu creo que sinceramente esta moción enfrontaos a vostedes, aos representantes do Partido Popular nesta provincia, coas súas propias vergonzas. Coa vergonza de descargar o peso das súas accións políticas tamén en sanidade, porque na sanidade tamén se fai política, se toman decisións políticas. A vostedes les gusta moito estar na política e decir que non se dedican á política. Pero isto non é así. En política estáse para o bon e para o malo, para tomar decisións cando toca. E no seu modelo sanitario, as decisións que foron tomando durante esta década non parecen as máis atinadas. A vista, os resultados e as múltiples queixas e manifestacións que están tendo por parte de veciños en todo o país protestando polo servicio que se está prestando por parte dos Sergas. Poderíamos falar de moitas cuestións, pero vou a centrar nalgunhas delas. Por exemplo, a liña errática da gran estrategia do Partido Popular, eso que nos venderon como fan moitas veces con fume, dicíndonos que había unha descentralización, é dicir, que se descargaban os pacientes aos grandes centros urbanos e que para eso os outros xa quedaban menos colapsados. Ao mesmo tempo, o que estaban facendo pola porta de atrás era desmantelar os servicios nos hospitais comarcais ou mesmo mantiñan infradotados os centros de saúde que hai en moitos concellos desta provincia e das demais. Pero vámonos a ceñir a Lugo. E tamén colapsaron esas urxencias, un día tras outro, que parece un auténtico hospital de campaña. Algúns de nós palecémolas a cotío, camas polos pasillos, persoal que non dá feito. Iso é o que fixeron con ese gran modelo descentralizador que o señor Feijóo nos vendía. Pero podemos falar da política de persoal. Se os médicos, os doutores que salen na Facultade de Santiago en número son suficientes para cubrir as plazas de Galicia, pregúntense vostedes por que non están aquí. Por que se van fora? Pois ao mellor porque non se lles trata como noutros lugares. Ao mellor non se lles dá o cariño suficiente para que se queiran quedar nesta terra. Ao mellor non se fan políticas de persoal que traballen para que estes profesionais se queiran quedar nos centros médicos do rural. Empecen vostedes a plantexarse eso. Das listas de espera xa lle dixen abondo, terían que estar desaparecidas a estas alturas. E ven aquí vostede e énchese a boca falando dos servicios
que acaban de poñer no ULA, despois de que os veciños e veciñas da provincia asaltaran as rúas pedíndolles por activa e por pasiva que os cubriran. Éncheselles a boca. E tamén se lles enche a boca dicindo que o anterior goberno da Xunta de Galicia deixou un centro, un ULA, aquí na cidade de Lugo, sin dotacións suficientes, pero que eran os deberes do goberno que viña despois. Foran os seus ou foran outros. Eses eran os deberes que viñan, os que vostedes non fixeron hasta que os veciños lles tiraron suficientemente das orellas. Esa era a súa obligación. E fixérono cando os veciños apretaron o suficiente e se aproximaban unhas eleccións. Como sempre, a súa política sempre en base ás eleccións. E voulle dicir máis. Veñen aquí a falar de plans. Ahora, como veñen as eleccións autonómicas, sale Feijóo cos seus plans. O plan Ribeira Sacra, o plan de Sanidade, o plan de Ictus. E eu apóstome algo, señor Castiñeiras, a que se collemos todos eses plans que Feijóo está anunciando e que vai anunciar de aquí a que convoque as eleccións autonómicas, se os collemos, estou segura de que carecen de iniciativas. Me dá a sensación de que van a ser unha recopilación do que xa estaban facendo. Vostede mesmo o acaba de admitir cando di que no plan de Sanidade se suman inversións que xa estaban contempladas no 2019. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Don Efrén, ten o segundo turno. Ben, bueno, eu creo que nalgúnha vez xa me manifestei neste aspecto, pero vir a un pleno a decir que se fai política, home, pois claro que facemos política. E a sanidade pública depende da política da Xunta, da Consellería. Entón, aquí vimos facer política, e nós concretamente a criticar as políticas que están a destrozar a sanidade pública. Vostede un montón de datos, pero, como sempre, dannos como queren e a súa forma, pero eu podo dicir que no que toca a atención primaria, o orzamento de 2020 está 142 millóns de euros por debaixo do último do bipartito. 142 millóns de euros, tendo en conta que pasaron 10 anos. Eu sei que non lles gustan esos datos. Tamén din que dedican o 32% do presuposto de sanidade a atención primaria, pero volven a falsear os datos, porque incluyen o gasto farmacéutico extrahospitalario na atención primaria, cousa que nunca se fixo, e vostedes como queren cuadrar, dixeron, vamos a atender unha reclamación histórica do 25%, non, o 32%, como facemos? Falseando os datos, falsean, e despois, claro, pasa o que pasa. O que non lle poden decir a alguén, que como les decía, e é un caso concreto, pero hai moitos máis, que lle tardan un ano, máis dun ano, nunha consulta simple, que non hai listas de espera e que son de 42 días. Eso non lle compran. Non lle compran porque cando lle dan o tique, venlle ali a recetiña e venlle que lle dan para o 2021. Entón, eso poden mentir todo o que queira. Claro, e tamén é xa para facerse mirar, vir aquí a presumir da hemodinámica en Lugo, porque tivo que levantarse a provincia inteira para exixir que os lucenses tiñamos o mismo dereito a poder salvarnos dun infarto co resto dos galegos. E cando non puderon aguantar a presión, fixérono. E sábeno. Que presuman vostedes deso. Claro, é como se ahora salen presumindo de que van volver poñer o paritorio en Verín. Home, a veces é que complexo a súa postura. Eu entendo que lle dan aí un argumentario e ten que manter esas contradicións. Pero os números son os que son. E vostedes danos, pero falseanos. E volvo a dicir, 11 anos despois, 142 millóns menos para atención primaria. E veñenos aquí presumindo do que é a atención primaria para vostedes. Non nos engañen. Vostedes están destrozando a sanidade pública como outros sectores públicos. E como non haxa un cambio, a sanidade pública vai se convertir en privada. E non se preocupe, que dice que van sacar non sei cantos, pero as enquisas non lle dan iso. E vostedes están moi preocupados porque saben que as galegas e galegos queren un cambio porque queren unha sanidade pública de calidade e van a demostrar nas urnas. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira, segundo turno. Moitas gracias, señor Efrén. Cando eu digo de que vostedes están politizando non é mezclalo con facer política. Facer política é dicir datos veraces, é dar datos de realidade. O argumentario é o seu argumentario que lle manda o BNG para estas eleccións e durante estes últimos anos, pero é que é o mismo destes últimos 10 anos. Pero os datos están aquí. E non son datos nosos, son datos do CIS.
Saben quen goberna o CIS, o maravilloso Tezanos? Pois eses son os datos que temos aquí, datos de satisfacción e de lista de espera. O que pasa é que, claro, o señor Tezanos, cando non poden manipular, pois entonces terá que dar os datos reales. Mire, falan vostedes da privatización, señor Castro, como fan sempre cando están na oposición. Despois, cando están gobernando, privatizan máis que ninguén. Mire, voulle dar uns datos. No ano 2009, o bipartito investeu 218 millóns de euros en concertos, subeu un 44% dos que había. Nos, no ano 2018, o Partido Popular, ese partido privatizador, usa 205 millóns de euros dos seus orzamentos, 13 millóns menos que hai 10 anos. Vostedes tiñan 1.000 millóns de euros máis nos orzamentos que tuvo no seu millor orzamento o señor Feijóo. E con eses 1.000 millóns de euros nos orzamentos non foron capaces de levar a cabo ni un solo proxecto, nin na Mariña, nin en Monforte, e deixaron, como dicía vostede, recoñece, un hospital totalmente vacía. Nós non estamos en contra dos concertos. Os concertos axudan á sanidade. Son un complemento en momentos de picos de demanda que non pode absorber en algún momento os Sergas e se leva facendo en todas as comunidades, incluso en épocas do insalud. Miren vostedes, o gran engaño da sanidade pública é o engaño do Partido Socialista que ten os galegos, da que son cómplices o BNG. O Goberno débelle 700 millóns de euros a Galicia. Galicia, aínda así, a pesar de vostedes, está incrementando os seus orzamentos en sanidade, os máis grandes da historia, máis de 4.000 millóns de euros, con 1.000 millóns de euros menos que vostedes. E vostedes siguen sendo cómplices do Goberno Nacional e non piden a devolución dese diñeiro. Con ese diñeiro non se vai a justificar nada, con ese diñeiro faremos mellores servicios públicos e demais, pero é diñeiro noso que temos que dispoñer con todo eso. Tería moi fácil o Goberno galego para recortar con esas circunstancias que vostedes están constrinxindo o Goberno galego, pero de verdade, reiteramos, non fagan política coa saúde pública. Todas esas plataformas que vostedes montan, que son vostedes na máis, que despois van ás bandeiras da CIGA, de comisións de UGT, son vostedes. Gracias, señor Castiñeira. Remate o seu tempo. Moitas gracias, señora Porto. Farei uso do segundo turno. Moitas gracias. Gracias, don Efrén. Ten un turno de peche. Ben, non sei se me vai chegar. Bueno, eficiencia da Xunta de Galicia en sanidade. 8 anos para licitar un PAC no barrio da Residencia. 8 anos, esa é a eficiencia súa. Fala dos 700 millóns de euros. O BNG dixo moi claramente o presidente da Xunta. Vaya aos tribunais e defenda a Galiza. Pero tamén yo dixo moi claro o señor Néstor Reo. Se non o saben facer e queren que sean outros os que o defendan, apártense. Pero non volvan con eso, porque nós xa lle dixemos o que tiñan que facer. E claro que se lle deben, pero non vale de excusa para todo. E as políticas de destrucción do sistema público de sanidade veñen moito antes deste problema. Xa sei que para vostedes é a saída fácil. E conveño con vostedes que é unha débeda con Galicia e que o Estado terá que pagar. Goberna o Partido Socialista ou goberna o Partido Popular. Pero tamén lle digo unha cousa. O Estado está facendo eso, a noso criterio mal feito, por unha lei do Partido Popular. Antes desa lei non tiñan o poder o goberno do Estado para reter eses cartos. O sea que vostedes crean as trampas e despois botan as mans á cabeza. Entón, nos vamos a seguir na defensa da sanidade pública. Gracias, don Efrén. Sometemos a votación esta iniciativa, punto 6, proposta do Goberno para a mellora da sanidade pública. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 11 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos agora ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista sobre o futuro dos servicios dos hospitais comarcais da provincia de Lugo. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra doña Pilar. Gracias, señor presidente. Ben, o pasado día 1 de decembro
o Sergas anunciaba o peche do paritorio do Hospital Comarcal de Verín, un peche que fundamentaban, segundo explicaba a Consellería de Sanidade, na perda de poboación e no descenso de nacementos. Como xa fixeron notar nunha pregunta urxente no Parlamento os deputados socialistas, esta política levará a unha espiral negativa, provocando unha maior perda de poboación, xa que a retirada de servicios actúa como un elemento disuasorio á hora de fixar ou atraer xente ao rural. Eu creo que isto a ninguén lle pasa inadvertido e a medida que adoptaron, por desgracia, para todos os galegos e galegas e singularmente para, neste caso, os que xa o padeceron, os veciños e veciñas de Verín e comarca, pero tamén para os que ao mellor nos vemos en situacións similares, é absolutamente coherente con esa liña de perda de servicios públicos que promove a Xunta de Galicia e que vai oscilando entre os anuncios de vos propósitos e a legislatura do rural que acompañan cunha amplia publicidade, pero que nunca chegan a materializarse. E o que fan, pola contra, é a execución de recortes e peches que van minguando a calidade dos veciños e das veciñas no medio rural. No que se refire ao eido sanitario, os hospitais comarcais veñen perdendo os servizos médicos e as comarcas que tiñan a condición de área sanitaria, cun hospital comarcal como centro de referencia, perderon esa condición. A Xunta desenvolve campañas e declaracións a favor da loita contra a despoboación. Repito, esa década do rural de Feijóo que tanto nos repiten. O tempo que a fomenta cun movimento de recentralización dos servizos sanitarios, do que xa lles falei na moción anterior, está esquecendo o modelo de dispersión poboacional. Polo tanto, están contribuindo a sobrecargar os grandes hospitais e convertendo o rural en territorios baleiros de poboación, pero á vez desprovistos de servicios. E isto é a pescadilla que se morde a cola. Se non hai servicios, a xente non quere este rural. E este modelo o que fai é xerar unha lóxica preocupación na nosa provincia. Se ves o teu veciño afeitar, pon as barbas a remollar, na que o rural conta con un peso determinante, porque contribúe a acelerar con estas políticas dende a Xunta as desigualdades reais entre os cidadáns, en función do lugar donde vivan. Un entorno que non conte con garderías, que non conte con servicios sanitarios de calidade, que non teña internet, é hoxe un entorno no que as persoas non queren vivir. Por moita vocación que teñamos de ruralitas, non queremos vivir nun entorno que non teña unha serie de condicións. E, ademais, é un modelo que perxudica especialmente as mulleres, como se viu no caso de Verín,as que nos quita a posibilidade de dar a luz, de parir no centro de referencia máis achegado. Vostedes saberán, igual que a min, probablemente, que non hai dous partos iguales, que pode ser cuestión de minutos ou pode ser cuestión de días. E a Xunta o que busca con isto, ou polo menos o que está conseguindo, é converter esa última etapa do embarazo nun rosario de desplazamentos entre o domicilio e un hospital lonxano, co impacto, cando menos emocional, que isto ten para a familia e os riscos que pode traer ou non engadidos para a saúde xunto con estes desplazamentos. Pero, bueno, indo concreto, entendemos que este tipo de políticas, porque política, señor Castiñeiras, é tomar decisións, supón unha amenaza para os hospitais comarcais de Monforte, xa que no ano 2018 rexistrou 318 nacementos, e o de Burela, que contou con 350 nados nese mesmo ano, porque vemos o que aconteceu en Verín e tememos, de verdade, pola saúde dos nosos hospitais comarcais e pola súa dotación na prestación dos servicios. E en lugar de felicitarse a Xunta de Galicia, que é o que facemos calquera de nós cando vemos que hai 300 ou máis nenos nacidos, a política da Xunta, e tomando como referencia o que dixeron en Verín, o que nos ven a decir é que esa cifra vai a ser insuficiente. Eu creo que agora non o van a facer porque hai eleccións, pero eses datos, eses números, eses cálculos xa os aplicaron en Verín. De aí a preocupación deste grupo provincial. E por iso nos gustaría que apoyaran esta moción para que se poida aclarar se se van a estender esas decisións de recortar os servicios do paritorio a outros hospitais comarcais de Galicia, no noso caso no que se refire aos de Monforte e Burela, e tamén nos gustaría que por parte
da Xunta de Galicia se empezaran a poñer en marcha accións concretas para reverter esas políticas, esas tomas de decisións que levaron á perda de servicios sanitarios no rural e que se poñan en marcha medidas que permitan deseñar un mapa sanitario racional que prime a igualdade na prestación dos servicios en todo o territorio con independencia do lugar no que habitemos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señor Castiñeira. Gracias, señor presidente. Xa é a proba de que nos repetimos nos argumentos máis do mismo, máis pesimismo, ademais, pois eso, cansino e injusto, como decíamos antes. Mire, levan vostedes pechando o Hospital da Mariña e o Hospital de Monforte 10 anos seguidos. E cada vez que había unha inversión ou un novo servicio, a vostedes lles fastidiaba. Crearon, como dixen antes no meu remate, as plataformas para tratar de seguir mobilizando. Eso non valeu absolutamente para nada, porque subimos 3 diputados nas seguintes eleccións, porque a xente está cansa de eses cenizos que, ao final, o único que están dicindo son contrariedades, barbaridades dunha sanidade pública que, repito, é a cuarta con mellores datos en lista de espera e satisfacción de toda a península, de todo o país, e vostedes, pois claro, como non gobernan, siguen exactamente do mesmo xeito. Mire, os datos comarcais, os hospitais comarcais nestes 10 anos non fixeron máis que ter mellores prestacións. Vostedes falan de desaparecer, vostedes se van ao oportunismo de Verín, despois, se queren, falamos do de Verín, se van ao oportunismo de Verín para falar do resto e leválo ao resto de hospitais, o cal non ten absolutamente nada que ver coa situación nin de Monforte nin o Hospital da Mariña, que son os dous hospitales comarcales, e que están todos a menos de unha hora dun hospital xeral e a menos de hora e media de varios hospitales referencia en toda Galicia. O Hospital da Mariña se está ampliando. Vostedes decían que era mentira. Vostedes decían que iban como están facendo agora, non? Que as mulleres iban parir na xesta. Agora xa no fioco. Nada máis contrario que o que estamos a fazer. Estamos tendo máis servicios. Implantouse o servicio de oncoloxía, que é un servicio moi cercano e moi necesario para todo o mundo. Digo no Hospital da Mariña e aplico tamén o Hospital de Monforte. Hospitalización a domicilio. Reitero isto porque son dous servicios moi demandados no seu momento e que se conseguiron a pesares de ter os orzamentos máis pequenos que tuvo a Xunta de Galicia en época de crisis. Mira, fala vostede das guarderías. Voulle dar un dato. Xa sei que non lle gustan a vostedes os datos, sobre todo se non nos manipula o señor Tezanos. Pero mire, en Lugo fala vostede de guarderías. En Lugo había 668 plazas e agora temos 1.560 plazas. É máis do doble. Falan de casas niño, por exemplo, vamos a subir de 16,75 no ano 2020. Varias delas aquí en Galicia para concellos, aquí en Lugo, para concellos menores de 5.000 habitantes, gratis ese servicio. Acabamos de poñer, vostedes, con todo o que gobernaron e con todo o que presumen, non foron capaces de facelo, a guardería gratis para o segundo fillo. Quedan medidas, e claro que hai fallos, como non vai haber fallos na sanidade, fallos na lista, pero as medias están aí, as medias e as importantes, que en operacións cirúrxicas, que son 54 días, moito menos que comunidades nas que vostedes gobernan, pois son realidades. É máis importante as de primeira necesidade, que nos vamos xa a 16 días, o sea, de máxima urxencia. Terá cousas malas o sistema, haberá fallos, non decimos que non, e hai cousas que mellorar. Ahora, si é ben certo, o compromiso da Xunta de Galicia coa sanidade está aí, sempre sobrepasando o 40% dos orzamentos, aínda cando tuvemos épocas de crisis e vostedes deixaron prácticamente nada sen facer hai 10 anos. Eu non tacho como decenio escuro, señor Castro. Ao contrario, eu creo que foi un decenio moi positivo para a sanidade pública, con obras e reformas na maior parte dos centros hospitalarios, con obras e reformas en moitos centros de saúde. Algúns, lóxicamente, hai que incrementar. Dedícanse
a política social, máis do 75% dos orzamentos da Xunta. Vostedes non poden darnos leccións absolutamente de nada deso, e menos de sanidade. Estou seguro que se puido facer mellor na xestión de Verín. Estou seguro que foi inoportuno, que se puido esperar moitísimo máis, porque é verdad que se sacaron 2 plazas e non saliron, quedaron vacías 2 veces. O sea, non hai pediatras, é un problema a nivel nacional. Pode vostede, señora García, preguntarlle ás comunidades onde vostedes gobernan, non hai pediatras, encima non hai pediatras que queiran vir para a zona do rural. Iso é complexo. E, en todo caso, todos estamos nesa tesitura. Volveuse a sacar por terceira vez, consigueuse que viñeran 2 pediatras, lógicamente, bueno, pois, creo que se puido xestionar moito mellor esa crise, pero ora, afortunadamente, pois volvemos ou se volve a retomar a actividade no paritorio no mes de febreiro, unha vez teñamos pediatras, porque as consideracións que facían os colexios de médicos e demais, lóxicamente que non se pode dar un servicio se non hai os facultativos correspondientes. Pero recoñecemos, é posible que se pudera xestionar algo mellor todo eso, pero a vostedes encántalles botar gasolina encima do lume e iso, pois, tratar de extrapolalo ao resto de provincias e ao resto de hospitais é nada máis lonxe da realidade. Moitas gracias. Gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, ten o seu turno. Ben, pois fala vostede, señor Castiñeira, de barbaridades, pero eu a única que oín e unha barbaridade tendo en conta quen o pronunciou de tamaño sideral, por decirlo de alguna maneira, é dicir que total ir dar a luz a 200 km non pasa nada porque parir non é un infarto. Esa é a sensibilidade que ten a Xunta de Galiza con as mulleres que van dar a luz. Esa é a sensibilidade. E non poña cara rara porque sabe perfectamente que o conselleiro fixo esas declaracións. E vennos aquí dicindo que teñen sensibilidade. Como non imos estar preocupados por o futuro dos paridoiros se o máximo responsable en sanidade pública fai esas declaracións? Fai esas declaracións sin avergonzarse. Era incluso para dimitir, porque mostrou menos sensibilidade que unha ameba. Entón, dice que non temos por que preocuparnos, claro, como hai xente coherente e moi preocupada por o futuro, por como dan a luz as mulleres do rural, pois temos que estar tranquilos. Pero, en cambio, que dicen a luz é que máis dá. Para vostedes non é un problema que teñan que ir dar a luz a 200 km, e dixeron abertamente. Entón, como non van xenerar preocupación? Falaba, vostedes montan unhas plataformas e tal. Pois nós claro que estamos a carón desas plataformas e moi orgullosos, pero é que hai moita xente nesas concentracións. Entón, tanto nós como os compañeiros de goberno do Partido Socialista están encantados de estar apoiando esas reivindicacións porque temos o respaldo de moita xente preocupada por a sanidade pública. Moita. E despois, claro, fala tanto que chegan as contradicións. Dime que os pediatras non queren vir ao rural. Ostras, o rural idílico do señor Feijóo e ora resulta que a xente non quere vir a este rural. E logo, por qué? Si, a legislatura do rural, vostedes pagan moi ben os pediatras, o rural é o mellor rural do mundo e resulta que a xente non quere vivir no rural. Home, pois o mellor faganse mirar, non? Porque ou é que os pediatras, por a súa formación, teñen unha especie de aversión ao rural. Eu aí non o entendo. Realmente debería explicalo, porque como temos un rural con todos os medios, onde se pode vivir con normalidade, pois deberían querer vir, pero vostede acaba de dicir que non queren vir. Será porque están destrozando o rural, porque eso nunca pasou. Nunca pasou. Se estuveran ben pagados en un sitio decente para vivir, todo o mundo vive. Non, pero chegan as súas contradicións, señor Castiñeiras. E claro, levamos estes 10 anos e pasa eso. E dice que poderon actuar mellor. Claro que poderon actuar mellor, pero que xeneraron alarma. Xeneraron alarma, que ven nesta moción, e con toda razón, porque en vez de rectificar, dixeron a animalada esta de que máis dá. Si total, verdad, unha muller dando a luz, eso
Non, cunha tirita e non, antes daban a luz na casa, que máis lles dá dar a luz a 200 kilómetros. É o que quería dicir o conselleiro. Pois claro que van estar preocupadas. E a vostedes preocúpalles que traigamos estas mocións porque saben que temos a xente detrás. Porque se fora como din vostedes, que é unha teima do BNG e do Partido Socialista e da oposición, pois non estarían preocupados. Pero saben que cada vez que hai isto se levanta a xente na rúa. E saben o que hai. De feito, tuveron que dar marcha atrás en Verín. E tuveron que impoñer hemodinámica en Lugo e tuveron que facer moitas cousas. E despois tamén hai algo realmente curioso cando presumen de que fixeron inversións. Oiga, gobernaron este país prácticamente todo o tempo. E levan agora 10 anos interrompidos e venme presumindo de que de vez en cando fan inversións en hospitais comarcais. Home, é que faltaría máis, non? Faltaría máis. Claro, pareceulles mal ter que dotar un hospital, ou mellor querían que o construíramos xa dotado, parecelles mal certas cousas, pero parecelles mal gobernar, e parecelles doilles cada inversión que fan na sanidade pública, e traen aquí como unha valentía. O único que fixeron é mantela en pé para que non caera. Entón, están preocupados, hai unhas elecciones, a xente está realmente molesta como funciona o sistema sanitario galego e teñen preocupación. Pero con estes parchos que fan de hoxe saca un servicio, mañá non, estén tranquilos que é demagoxia, non vamos sacar os paritorios. Pero claro, despois veñen as declaracións do Conselleiro de Sanidade e dígalle usted ás mulleres que están embarazadas ou que teñen pensalo que con ese individuo, con esa sensibilidade que mostrou hacia elas, que estén tranquilas. Pois eso que non lle creen. E iso que se vai refletir nas urnas. E entendo que estén preocupados, pero é o que hai. Son 10 anos negros, repito, 10 anos negros, xa sei que lles molesta, pero son. E como sigan, van a acabar co sistema sanitario público. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Doña Pilar, segundo turno. Ben, señor Castiñeira, ao comenzo da súa intervención de repetición nos argumentos. Aquí o único que se repetiu nos argumentos foi vostede, que utilizou exactamente os mesmos nunha moción que na outra. Para nós é perfectamente doado diferenciar os servicios sanitarios en xeral. É unha cuestión moi clara e concreta que traemos a este pleno como é esta, na que queremos dilucidar se o modelo para os nosos hospitais comarcais vai a ser o mesmo modelo seguido nos hospitais, no Hospital Comarcal de Verín co paritorio. É así de sinxelo, é así de claro. Vostede volveu a sacar as cifras da Xunta de Galicia e intentar levar a auga por o seu rego, pero isto non funciona así. O que queremos é darlle traslado á Xunta deste asunto para ter coñecemento sobre o mesmo, porque vostede o dicía na súa intervención. Vostede dicía que tal vez non foi o momento máis atinado para pechar o paritorio de Verín. Non foi o momento máis atinado porque se aproximan eleccións. E iso é o que lle preocupa a vostede, señor Castiñeiras, e o resto de señores do Partido Popular. Iso é o que lles preocupa. O que non lles preocupa tanto é cal é o motivo real, se o hai ou non o hai. Vostedes tomaron unha decisión política, pechar o paritorio de Verín. Bueno, ahora non se sabe moi ben porque tanto pecha como abre, como se pode parir nel ou non. Están aí nunha tesitura difícil porque se aproximan eleccións autonómicas. Pero, mire, vostedes teñen un modelo de actuar e foi o que levaron a cabo no paritorio de Verín. É o que nos dá medo que suceda cos nosos hospitais comarcais. Primeiro, teñen o servicio infradotado. Cando o servicio leva un tempo infradotado, calquera atisbo de risco é derivado a outro hospital. Como se derivan moitos doentes a outro hospital, se fan menos partos neste caso. E se fan menos partos, conclusión, pechamos o paritorio. É unha lógica perversa, moi perversa, pero imbatible. E é o que utilizan vostedes, os señores do Partido Popular, para facer esa espiral de destrucción do público que tanto lles gusta. Dende logo non estiveron atinados no tempo, nin nas formas, nin nas excusas que puxeron, porque vostede tamén o recoñecía na súa intervención. Si comenzaba dicindo que había unha cuestión por número de partos, e iso foi o argumento que tamén esgrimiu o Sergas, acababa dicindo que o problema é que non hai pediatras ou non hai xinecólogos que queiran ir ao rural. Eu lle dicía na primeira intervención, apliquen políticas de incentivación para que os nosos profesionais queiran traballar no rural, como fan outras comunidades autónomas. Non se plantexan que algo falla se a xente non quere traballar no rural idílico, como lles acaba de dicir o compañeiro Efrén do señor Feijóo. Non se dan conta de que algo falla? Pois aí está a súa responsabilidade. Pero ceñíndonos a este tema,
O único que queremos saber é se eses dous ginecólogos, que neste caso se chaman eleccións autonómicas, que hai en Verín, van a ter continuidade ali ou non, e o que é máis importante para nós, se a política que seguiron no paritorio de Verín vai a ser aplicada aos hospitais comarcais da provincia de Lugo. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Castiñeira. Segundo turno. Gracias, señor presidente. Mire, señora García, quer que lle diga cal é o modelo? O modelo é seguir mellorando, como fixemos ata agora. Seguir mellorando. O Hospital de Monforte, co seu plan executivo, co Hospital da Mariña, seguir incrementando e mellorando o Hospital da Mariña, 10 millóns de euros contratados máis outros 2 de eficiencia energética, seguir mellorando os centros de saúde, que o antes posible xa se licitou e contratou o Centro Integral de Saúde daqui de Lugo. Seguir mellorando, lógicamente. Que haxa fallos, pois, obviamente, claro que vai haber, porque o sistema galego de saúde é un sistema moi amplio e demais, que esgota moitísimos recursos e que os investimos moi agradablemente, pero que nos fastidia, lógicamente, que veñan vostedes botar todo o traballo por terra. O traballo de un goberno que fai as cousas de forma sensata e fai cando ten diñeiro, pero as fai, vostedes non fixeron nunca absolutamente nada, é un goberno que aposta polos seus traballadores, aí están os datos, e que, lógicamente, pois se trata de dar os mellores servicios. Ese é o modelo. O resto, señor Castro, pois xa o seu tono dice. Como fala vostede, e no tono no que fala, da política, da sanidade, de vostede cree que é así, con ese tono, eu non me parece de nada lóxico. Non é xusto, nin co goberno, o que poden criticar, nin co sistema, nin cos propios facultativos, posto que non é certo. E, por suposto, non nos preocupa absolutamente nada que traigan aquí unha moción, 2, 3 ou 4. Nós vamos extraer aquí os datos, a nós encántanos. Además, se o queren debatir, pois aí está. Os datos están aí. Xa sei que lle molesta moito, señora García, que di datos, pero é que os políticos estamos en política para dar datos e datos veraces, e non mentiras con suposicións, e vai usted, e vai a pasar isto, e vai a pasar aquelo. Non, o modelo que nosotros temos é un modelo moito máis amplio que o que vostede quere agora que lle explique aquí. Vamos a seguir mellorando a sanidade. Estou seguro que eso van a valorar todos os galegos nas próximas eleccións, pero sí que é certo que non nos vai a vida neso. A quen lles vai é a vostedes, que traen aquí as mocións, non as trouxemos nosotros, as traen vostedes para dar datos falsos e para alarmar a xente que vai a pasar exactamente o mesmo de Verín. Lles fastidia moitísimo que se reabra o paritorio, e o Partido Popular sempre de forma sensata admite posibles fallos na xestión desa circunstancia, pero si é ben certo que eso non vai oscurecer para nada a xestión en sanidade que fixo o Goberno galego nestes 10 últimos anos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén. Ben, señor Castiñeira, fala vostede do meu tono. O meu tono ten que ser así porque estamos cansos de defender os dereitos dos galegos e das galegas. Para defender a sanidade pública hai que enfadarse con vostedes. Pero tamén lle digo unha cousa, se vai imitar o meu tono ensayo, porque non se parece. O seu modelo cal é? O que van a implantar en Verín de pedirlles ás mulleres que firmen que se hai algunha complicación no parto é culpa delas por querer dar a luz en Verín. Ese é o seu modelo de o que queren implantar na provincia de Lugo. Porque explicouno o señor presidente, xa non o señor conselleiro con esa sensibilidade que demostrou con esas declaraciones, senón o señor presidente, que estaban preparando unha especie de modelo de parto consentido, dicindo que o que ven a decirlles é, miren, mulleres galegas, non é seguro parir nos hospitais comarcais. Vayan aos hospitais xerais porque o señor presidente vai obligar a afirmar que se hai algunha complicación é culpa súa. Ese é o modelo. Pois ante ese modelo vai ter o meu tono como o de hoxe ou peor, porque ese modelo non o podemos permitir para a sanidade pública galega. Entón estamos moi preocupados, señor Castiñeira, moi preocupados. Así que
mentras non desmostren con accións outra cousa e con declaracións outra sensibilidade, vamos seguir estando moi, pero que moi preocupados. Gracias, señor presidente. Muchas gracias. Para un turno de peche, ten a palabra a señora Porto. Sí, pois rematamos brevemente. Mire, señor estadista Castiñeira, despois de interpretar eses datos que lle dan dende a Xunta de Galicia, que como todos os galegos e galegas sabemos o papel ten conta do que lle poñen e que non le interpreta, a verdade é que non podemos menos que estar preocupados, porque xa llo dixen antes, vostede mesmo recoñeceu que se equivocaron no momento do peche de Verín e, lóxicamente, a alerta salta no resto de hospitais comarcais e por eso esa moción está hoxe aquí en riba da mesa. Queremos saber se as mulleres da provincia de Lugo, cando queiramos e necesitemos dar a luz, teremos que asinar tamén ese consentimiento informado e reforzado, esa amenaza que nos lanzan desde a Xunta de Galicia para que collamos medo e non nos atrevamos a dar a luz nun paritorio concreto. Esa é a realidade. Eso é o que perseguen, porque detrás dese consentimento informado e reforzado o que hai é unha intención de baleirar no número de partos determinados paritorios. E queremos saber se iso vai a chegar ou non á nosa provincia. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Ben, esgotado o debate, sometemos a votación. Punto número 7, da moción do Grupo Provincial Socialista sobre o futuro dos servicios dos hospitais comarcais da provincia de Lugo. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 11 votos. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos agora ao punto número 8, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego en apoio ás traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar en Chantada. Para expoñer esta iniciativa, ten a palabra doña Maite Ferreira. Bo día. Hoxe traemos aquí unha moción despois de ter unha xuntanza coas traballadoras que están prestando ese servicio na actualidade no Concello de Chantada. Elas nos trasladaron a súa preocupación dado que o Concello está iniciando as xestións para privatizar este servicio de atención a domicilio. Elas consideran que defenden a continuidade do servicio tal e como estaban prestando nas mesmas condicións en que ata agora se ofrecía. Son 29 as traballadoras, moitas delas con máis de 10 anos de experiencia, 10 anos de antigüedade, atendendo a máis ou menos sobre 150 usuarias e usuarias en todo o Concello. Contando, ademais, no ano 2019 cunha aportación desta Diputación de 30.000 euros a través do Plan Único. Argumenta o Concello para xustificar a privatización deste servicio que non ten capacidade para xestionar o personal existente e tamén as necesidades do personal de apoio ao substituto. Mostra con isto a súa incapacidade, pois hai que ter en conta que o Concello conta con 3 persoas adicadas a estas funcións. Non entendemos, polo tanto, como así tampouco entenden as traballadoras, a necesidade de privatizar un servicio tendo medios económicos e humanos que contan con anos de experiencia e tamén cunha profesionalidade demostrada. Só entendemos esta privatización se temos en conta ese afán privatizador do Partido Popular, unha ansia privatizadora que non ten fin e vémolo acotío. Queremos tamén aquí aproveitar para poñer en valor o traballo desas persoas, na súa maioría mulleres, e moitas veces cun traballo en precario que poñen toda a súa vontade para atender as persoas usuarias. Non só coa profesionalidade que xa mencionei antes, tamén con humanidade que é algo imprescindible na prestación destes servizos. Traemos aquí, polo tanto, o que elas nos trasladaron e eu ciñome a lelo e cumprir así o compromiso que con elas adquirimos. Queremos traer aquí unha moción para que este pleno da Diputación de Lugo acorde os seguintes puntos. Que se manteña a xestión pública do servizo e se garanta o mantemento das condicións laborais adquiridas polas traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Chantada,
Consolidación da calidade asistencial e do custo do servicio en atención á aportación económica que achega a Diputación Provincial de Lugo. Cumprimento polo Concello de Chantada dos convenios laborais e dos protocolos de atención en relación co SAF. E deixo aquí xa a miña intervención primeira. Moitas gracias, doña Maite. Para expoñer a posición do Partido Popular, ten a palabra don Pablo Taboada. Señor Presidente, señores diputados, señoras diputadas, a verdade que é abrallante que falemos de compromiso cas traballadoras de Chantada, pois non sei que lle vai dicir as de Ribadeo, as de Lugo, as de Monforte, as de Pollo, as de Pontevedra, e así está un sinfín de concellos que optaron por esta fórmula de xestión indirecta dun servicio que é un servicio complicado de prestar, sobre todo na súa modalidade de dependencia, porque significa que compre dar unha resposta inmediata e axeitada as 24 horas do día e os 7 días da semana a todos os dependentes que o necesitan. Non é fácil cas novas normas de contratación e, sobre todo, ca especial singularidade que temos as administracións locales, prestar esas contratacións nun tempo récord, como necesitan os usuarios da axuda a domicilio. Hai que dar resposta ao mellor en 24 horas, pois a enviarlle un auxiliar a unha vivenda donde, por diferentes motivos, a que estaba prestando o servicio, pois nese momento non o pode facer. Todo iso, para unha administración pública que require duns sistemas de contratación, unhas publicacións e un procedimento, alonga esa fórmula de servicio. Por parte do Concello de Chantada, a hora de externalizar este servicio, foi o seu argumento, e é o seu argumento, é a maioría dos argumentos que, donde ustedes gobernan, tamén nos deron. Hai poucos días, pois saliu en Ribadeo, hai unha concelleira de Ribadeo, saliu a externalización do servicio de axuda a fogar. E parte dos argumentos que se daban nesa contratación, pois eran estes: a facilidade que dende unha empresa privada teñen para proceder á contratación do personal e dar unha resposta inmediata a este servicio. Mire, os dereitos laborales das traballadoras da axuda do fogar de Chantada evidentemente están garantizados, vanse subrogar ao Concello e as súas condicións laborales adquiridas nadie as vai menoscabar. As propias autoridades en materia de seguridade social velarán porque esas condicións se manteñan. Falando da consolidade da calidade asistencial e do coste do servicio, e fala vostede da aportación da Deputación Provincial, moi importante na súa modalidade básica, pero non na súa modalidade de dependencia. Quero recordarlle que no último pleno tratamos aquí unha moción precisamente para que o Goberno Central pagase non solamente ao Concello de Chantada, senón a todos os concellos da provincia de Lugo e, desgraciadamente, a todos os de Galicia, a parte que lle corresponde ao Estado para facer efectiva o 100% do custe da dependencia, que, como ben sabe, debería estar costeado 50% pola Xunta de Galicia, que si aporta a súa parte, e outro 50% pola Administración do Estado, e non se está a facer neste momento. Fala no seu punto terceiro, cumprimento polo Concello de Chantada dos convenios laborais e dos protocolos de atención en relación ao SAF. Os convenios laborales é evidente que hai autoridades que velan porque eses convenios se manteñan. Non vai a significar un menoscabo nas súas condicións laborales para ningunha das traballadoras, neste caso o feito de que o servicio se xestione dunha maneira directa ou indirecta. Van a seguir mantendo as mesmas condicións e os protocolos de atención é a propia Xunta de Galicia dentro do Plan Municipal de Servicios Sociales que corresponde a cada concello quen se encarga de protocolizar as atencións e os servicios que aí se prestan. Entonces, por favor, non veña a dicir aquí, predicar con algo que ustedes donde gobernan non practican. Acabo de falar Ribadeo, Pollo, incluso hasta Pontevedra, é o concello máis grande onde goberna o BNG e prestan este servicio de forma indirecta e o seu concelleiro de Servicios Sociales en algún momento incluso se vanagloriaba de que con esa forma de xestión abarataba o coste do servicio. Mire, eu creo que por parte do Concello de Chantada o que se pretende é dar precisamente unha maior calidade ao servicio con unha disponibilidade total das auxiliares de axuda a domicilio e que algo moi importante neste caso que tamén convén
acordarse que son os usuarios da axuda a domicilio, que necesitan o servicio continuamente, sobre todo os que están na dependencia, e que o necesitan en tempo e forma, sin procedimentos engorrosos ou farragosos. Entonces, creo que é predicar nun sitio unhas cousas e noutro lado outras. Nade pretende que as traballadoras do SAF de Chantada vexan as súas condicións laborales menoscabadas, pero convén recordar que vostedes donde gobernan practican esta modalidade sin ruborizarse para nada. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Taboada. Para explicar a postura do Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, moi bons días, señoras e señores deputados, señor presidente. Pois en relación con esta moción, desde logo que o Partido Socialista non vai a deixar de estar de acordo coa mellora dos dereitos ca defensa dos dereitos das traballadores do SAF de Chantada, non vai a deixar de estar de acordo na súa consolidación, no cumprimento estricto dos protocolos de actuación, pero segundo isto se trata dun dereito fundamental recollido no artigo 35 da Constitución, o deber de traballar e o dereito ao traballo, baixo que paraugas se recollen a libre elección do traballo, sobre todo o dereito a ter un traballo digno, tamén o é o artigo 137, que creo que aquí non se menciona, que é o respeto ao principio de autonomía local, que recolle a Constitución, a Carta Europea de Autonomía Local, a Lei de Bases de Réxime Local, diversas normas do resto do ordenamento xurídico. En base a iso, pois, desde logo, hai que ter un certo equilibrio, porque, de non dicir isto, pois, pode malinterpretarse cal é o foco real da moción, porque eu entendo, e creo que a ninguén se lle escapa, que o principal foco é o máximo respeto á conservación dos dereitos destas traballadoras, non? Polo tanto, en base a esa cuestión, tamén creo que convén aclarar que o Partido Socialista tamén está de acordo con ese concepto de xestión pública, un concepto que leva mudado ao longo do tempo, precisamente por algunha das cuestións que se apuntaban aquí, un modelo de xestión pública que eu creo que convén aclarar e que se establece nesa propia lei de contratos, onde existen varias modalidades, dous modelos que aplican distintas administracións. Por exemplo, non é o mismo o contrato de xestión de servizos públicos que a antigua concesión de servizos que se recolle na lei de contratos, que aplica no seu modelo, por exemplo, a Xunta de Galicia, onde hai un risco operacional que asume o adxudicatario e, por exemplo, nese caso o que fai é reducir, buscar o beneficio, non? É o que se está utilizando en moita xestión vinculadas aos servizos sociais, vinculadas en moitas residencias e, pola contra, hai como moitos dos concellos que se falan aquí o contrato de prestación de servizos públicos, onde o risco operacional o asume directamente a administración, se pon un prezo, se cumple e, lóxicamente, cumplindo estrictamente os prezos estipulados nos convenios colectivos. A ninguén quero pensar que, o mellor no caso de Chantada, que o descoñezco directamente, é produto dun acordo plenario, pero independentemente de eso, desde logo, ninguén pode prestar nin ofrecer dar un dereito laboral que minore as garantías que hai con carácter previo. Así que, sin ánimo de avanzar moito máis, nin enrocarme demasiado puntualizada esta cuestión, desde logo que temos que manifestar o noso apoio ás traballadoras, a garantía e defensa dos seus dereitos e deberes, e deixarei para a miña segunda intervención tamén algunha das cuestións que para min radican ao problema do servizo de axuda do fogar, o servizo de axuda do fogar, que, como sabemos, é un servicio comunitario básico, un servicio prioritario, un servicio que nunha provincia tan envellecida como a de Lugo é fundamental e que penso que se debe de cuidar. Decía o señor Pablo que en relación con determinadas cuestións da lei de dependencia, pois creo que no anterior pleno quedou bastante claro como foi a súa evolución, quen produce o maior número de recurtes no ámbito da dependencia. Os 7 anos de goberno do señor Mariano Rajoy foron os peores anos de recurtes que sufriu a lei de dependencia, con unha cantidad de 800 millóns que, como xa lle dixen no anterior pleno, 800 millóns que estaban previstos recuperarse non es presupostos nos que o Partido Popular votou en contra en Madrid. Así que, volvemos á mesma dinámica. A vostedes o que é público en mayúsculas lles genera algún sarpullido e, polo tanto, creo que neste sentido, respetando ese principio de autonomía local
e respetando sempre os dereitos das traballadoras, pois, dende logo, pois, o Partido Socialista vaise sumar a ese apoio, será ca axuda do Partido Socialista que prospere esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Para o segundo turno ten a palabra doña Maite. Grazas. O Partido Popular o que fai habitualmente, cando un servizo público funciona e funciona ben, vostedes privatízano. Estámoslo vendo todos os días, privatizan a sanidade, privatizan o ensino, axudan agora a privatizar hasta a universidade, en fin, é a súa idea do servicio público e da prestación do emprego de calidade. Ademais, teño que recordarlles que a atención á dependencia é unha responsabilidade da Xunta de Galiza, como aquí se ten falado moitas veces. E eses datos dos que tanto vostedes presumen aquí habitualmente din efectivamente que o abandono ás persoas dependentes é moi evidente e eses datos podíanos sacar aquí, pero seguro que eses non o van a sacar. Ademais, vostede mesmo acaba de dicir, esas persoas dependentes necesitan atención en tempo e en forma, e, desde logo, se un servizo de atención público non é capaz de garantir esa atención, permítame dubidar que un servizo privatizado poida atender da mesma maneira. A súa argumentación, como fan sempre, é botar balóns fora en vez de dar argumentacións fiables e creíbles. E, bueno, non sei que lles vai a pasar cando xa perdan un pouco ou renoven un pouco as súas cargos institucionais, cando xa non teñan capacidade de memoria que foi o bipartito, porque creo que lles van a ter que dar clases para que poidan argumentar no bipartito. Non, se non o dixo usted é igual, xa o dixeron antes, pero é unha argumentación que utilizan habitualmente. O Partido Popular privatiza todo o público, e a legislatura do rural o único que está facendo é ver como o noso rural esmorece, as posibilidades de atopar un traballo no rural son cada vez menos, as prestacións das persoas que viven no rural son cada vez máis inexistentes, polo tanto, atopar un emprego mínimamente de calidade no rural é unha utopía. Entonces, ben, vostedes argumenten, fagan o que queira, xa o fan, pero eu aquí sigo reivindicando e pido o apoio para esas traballadoras que prestan ese servicio en Chantada, que o están facendo ben, que é importante manter un posto de traballo de calidade, porque elas o merecen, como xa dixen antes, non só pola súa profesionalidade, senón por un traballo que é basicamente humanitario e que conleva, bueno, non só facer un traballo ascético, senón implica moito a nivel personal. Nada máis. Moitas gracias, doña Maite. Señor Taboada. Bueno, mire, o dun traballo no rural, eu vou recordar que precisamente os concellos rurales, por suerte se incluye o meu, son dos que menos taxa de desempleo temos. O do empleo no rural, creo que é materia de outro debate, pero, bueno, é o da autonomía dos concellos tamén. Evidentemente, creo que se debe respetar a autonomía do concello, e que é mellor que o alcalde ou cada corporación decida, como vostedes deciden, ali onde gobernan. Xa sei que a mellor algún lle gusta, pero onde gobernan vostedes emplean este sistema, pero temos que respetar a autonomía tamén deste Concello, no caso de Chantada, que cree que para prestar o servicio aos seus veciños esta fórmula é a máis adecuada. E que mellor se, ademais, onde vostedes gobernan, a emplean. A Concellería de Ribadeo parece que eu estaba dicindo algo extraño. Pois non, a hemeroteca di, a prensa, está aí o proceso para contratar axuda no fogar. Falábamos antes en Pontevedra. Usted falaba do bipartito. Mire, ustedes, cando estuvo o bipartito, tuveron na súa man a Consellería de Servicios Sociais. Non foi precisamente naquele momento, e mire que xa hai anos, foi unha época na que maiores privatizacións se fixo a través dos servicios que se contrataban a través do consorcio ou desde a propia Xunta, tanto en garderías como en centros de día, como en residencias. E eu creo que esta propia Diputación, nestas últimas residencias
que se están xestionando se empleou tamén esta fórmula. Entonces, non fala de que o Partido Popular privatiza. Esta é unha fórmula de xestión que está empleada a criterio, neste caso, cando se refiere aos concellos, do leal entender do goberno de cada concello, que poderá estar máis acertado ou menos acertado. Non o vou a discutir, pero quero recordarlle que vexo o camiño de ida hacia a privatización, pero non vexo o camiño de volta. Cando os seus amigos ou compañeiros ou excompañeiros da Marea chegaron aos gobernos de Santiago e da Coruña, a súa política era desprivatizar certos servicios, os das augas, os da axuda a domicilio, os das residencias, os das garderías, diversos servicios que estaban privatizados por anteriores gobernos, tanto do PSOE como do PP. Pero o tempo pasou e os servicios seguiron igualmente máis privadas. Entón, non digan unha cousa nun sitio e outra no outro. O PP non privatiza ningún servicio. O PP escolle unha fórmula de xestión como tamén fan vostedes onde verdadeiramente e nos poucos sitios que teñen responsabilidades de goberno. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Taboada. Señor Rivera, seu turno. Sí, moi brevemente dúas cuestións que puntualizar. Eu insisto, o respeto á autonomía local é perfectamente compatible con que os distintos partidos que estemos aquí apoyemos, defendamos os dereitos das traballadoras, e non só eso, sino os convenios colectivos e, desde logo, os protocolos de actuación, que deben estar perfectamente recollidos e definidos no modelo que se decida. Non me cabe ningunha dúbida de que así ten que ser e que así debe de ser. Comentarlle, porque fixo mención o modelo que ten as residencias da Deputación, eu vexo que andan algo perdidos con este tema, porque é un modelo de xestión directa a través dos propios traballadores asignados a esta casa, por un lado, e a través dun contrato de prestación de servicios, onde non hai risco operacional, onde o risco asume a institución. E volvo a insistir que non se empeñen en decir que está privatizado, porque eso non é así. Só hai que coller os modelos de funcionamento das residencias que ten mediante a antiga concesión de servicios para que entendamos regulado novamente na lei de contratos como funcionan e como funcionan a toda agora as residencias da Deputación de Lugo. Aclarado iso, decirlles que, insisto, poñer o foco no servicio de dependencia é algo máis que centrarse en Chantada, que sí, que tamén, desde logo, se está producindo un problema, pero un problema máis global, un problema, diría que incluso a nivel autonómico, porque isto ven provocado, despois de 11 anos de abandono, a dignificación dos traballadores que se dedican ao SAF, porque, fíxense, mentres a Deputación de Lugo pon para o SAF de non dependentes un total de media de 16 euros hora, a Xunta de Galicia dedica 9,70 por dependente, euros hora. Esa é a diferencia. E, ademais, a Xunta de Galicia, a pesar de haber sentenzas ao respecto, non asume o que costalle moitísimo asumir, que ten que facer fronte tamén á libre concurrencia, que a día de hoxe estamos facendo fronte nós. Ese é o problema, a dignificación, a mellora das condicións laborais dos traballadores, incluso dos técnicos, que son os que valoran en todos os concellos, que moitas veces non é porque non queiran facelo, sino simplemente porque non teñen tempo nin capacidade para poder valorar as situacións dos nosos dependentes. Así que eu creo que hai que ir hacia aí, hai que traballar na liña de dignificar a profesión de todos os traballadores e traballadores, que é un problema moitísimo máis global do que pensamos, que a medio prazo os servicios sociais son imprescindibles para garantir o estado do benestar e moito máis na nosa comunidade autónoma, especialmente nas provincias de Lugo e de Ourense, e que creo que se ten que traballar en defender profundamente os seus dereitos e, sobre todo, en materializar aquilo que debemos facer, porque apoiar o rural tamén pasa por tener uns servicios sociais de calidade, uns servicios comunitarios de calidade e por ter traballadores empregados que respondan á alta demanda que se está producindo de xente con dependencia, tamén de non dependencia. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Eu tengo un turno de peche, doña Maite. Grazas. Mire, estamos falando dun servizo público que funcionaba ben. Non estamos falando dun servizo que se vai a instaurar. Estamos falando dun servizo público que funcionaba ben, cunhas prestacións axeitadas, con 3 persoas no Concello encargadas de que ese servicio funcionara ben. Que me quere dicir? Que a empresa que vai levar agora esa xestión vai manter a mesma garantía nas condicións laborais, nas condicións de atención, e vai a renunciar a ter ganancias? Explíqueme, porque as contas son o que son. Non?
un servizo público que funciona ben porque o Concello non o pode atender axeitadamente con 3 persoas. Quéreme dicir que cos cartos que vai a ter o gastaba o Concello a empresa vai facer unha xestión mellor sin repercutir nas condicións laborais e nin na atención que perciben as persoas usuarias? Non o sei. Lóxicamente, igual é que a min os números non me cadran. De todas formas, decir en canto á dependencia, foi o BNG quen creou o servizo de dependencia. E vostedes, xa lle digo, mantuverono, foron eliminando e, desde logo, que este servizo de atención á dependencia desde a Xunta de Galiza cada vez vai a peor. Moitas gracias. Rematada o debate, sometemos a votación a moción de apoio ás traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar de Chantada. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 11 votos. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é punto número 9, moción en demanda dunha solución realista para o CEI Frei Luís de Granada de Sarria. Esta iniciativa é do Bloque Nacionalista Galego e, por tanto, don Afrén, ten vostede a palabra para expoñer a iniciativa. Grazas, señor presidente. Bueno, falaba antes o señor Castiñeira do meu tono. Neste caso, o meu tono ten que ser serio e de cabreo, porque o que pasou en Sarria é que se xogou con a seguridade dos nenos e nenas que asisten ao CEI Frei Luís de Granada. Se non fora por actuación heroica, e digo heroica porque recibiron presións por tomar esa decisión das mestras e mestres daquel colexio que consideraron de forma obvia que non se daban as circunstancias para dar as clases, os nenos hubieran acudido a clases nun edificio apuntalado, cheo de puntais dentro das aulas. Polo tanto, como primeiro, teño que mostrar o meu agradecemento a esos profesionais que con presións de inspección para que se consistiran en dar as clases se negaron porque puxeron por diante a seguridade das nenas e nenos de Sarria. Polo tanto, o noso agradecemento aos mestres daquel colexio. Ben, dirá que somos catastrofistas, dirán, pero é que o seu ataque aos servicios públicos, antes falábamos da sanidade pública, agora da educación pública. En Sarria acaban de facer un ataque á educación pública tremendo, hai outros 2 centros concertados, para o ano que ven veremos como son as matrículas, e para calmar os pais nunha reunión dixéronse cousas como que podía caer un tabique, pero que o edificio non colapsaría e que tampouco pasa nada. Se cae un tabique nun centro escolar, pois, bueno, non. Así, con esa calma, ou que os pontais non eran necesarios, pero que se puxeran por necesidade, e cando lles preguntaran os pais se lle parecía seguro que os nenos xogaran e asistiran á clase nun entorno cheo de puntais, con as súas puntas, con as súas esquinas, dixeronlle que tamén se podían mancar na rúa. Este é o nivel que demostrou e sensibilidade que demostrou a Xunta de Galiza. Eu pregúntolles, se alguén ten un negocio, poñan unha tenda de roupa, unha cafetería, e por o que sea necesita apuntalalo de arriba a baixo, as autoridades deixaríanllelo ter aberto. Creo que todos sabemos cal é a resposta. Pois, tuvemos que tragarnos que a Consellería dixera que aquilo era seguro. Incluso é máis, o señor Balseiro, antes de ter asinado un informe técnico, ou que aludían para decir que era seguro, garantizou a seguridade das nenas e nenos, cando o informe di claramente que se poden desprender cascallos ou cristais. Para a Xunta de Galicia e para o señor Balseiro, un entorno onde poden caer cascallos e cristais é seguro para as nenas e nenos. Ese é o nivel de sensibilidade que teñen. Despois veu unha visita fugada á conselleira e propón algúns parches que veremos como funcionan, porque donde queren reubicar os nenos teñen bastantes deficiencias, é unha zona do colexio onde leva sin tocar dende a súa inauguración, con ventás de madeira que non pechan, con unhas cuantas deficiencias que veremos se cumple o mínimo para
que os nenos e nenas poden estar ali. Pero o grave desta cuestión non é só eso, que podíamos achacar a nervios preelectorais e querer tapar algo. O grave é que este problema data do 2011. No 2011 xa houve estes problemas, houve unha serie de informes que falaban de deficiencias na estructura e só se fixeron obras de carácter estético, para que non agritaran os tabiques. Non se actuou na estructura do edificio, cando xa esos informes decían que había graves deficiencias estruturais. Miren, para poñer un exemplo, os que non somos técnicos como a min, nunha zona dese colexio hai unha frecha, que frecha é un desnivel dun forjado de 9 centímetros, se chegou a medir de hasta 9 centímetros. A legislación actual di que o máximo non chegue aos 2 centímetros, e iso que para vostedes é seguro para que asistan os nenos e nenas. É un despropósito que se fixo. Os pais non saían do seu asombro cando viran as explicacións da Xunta. Pero que como iban ser? Que pai ou nai lle pode decir a alguén que non se preocupe, que pode caer uns cristales ou un tabique, pero que o seu colexio é seguro? Eso é tranquilizar os pais, eso é o que queren decir. E como pode ser que un problema detectado no 2011 non se fixera nada sobre estético e estemos no 2020 outra vez xogando ca seguridade dos nenos, outra vez con duda a estrutura do colexio público de Sarria? Eso é o que queren facer vostedes ca sanidade pública. Hai pouco traían este pleno unha moción con o lobby da sanidade privada e iso si lles preocupa. Pero, polo visto, a seguridade, xa non digo o ensino de calidade público, senón é que chega a non preocuparlles a seguridade no ensino público. E iso é moi grave. É moi grave que un problema detectado en 2011 non se acometeran as obras necesarias para que non se repetise. E aquí non nos poden tildar de agoreros, porque é que pasou no 2011 e volve pasar hoxe. E iso non é agorero, xa pasou. Xa pasou. Nós sempre somos os agoreros, pero que despois veñen estas cousas e piden confianza. Como vamos confiar nun goberno que en 10 anos non se preocupou da seguridade das nenas e nenos de Sarria? Eso é o que nos piden. É ser agoreros que se repita un problema despois de estar detectado e cando non se fai nada. Pois miren, van destrozar a sanidade pública e van destrozar a educación pública, polo menos en Sarria. Moitas gracias. Por o Grupo Popular, que leva? Sí, señor García, ten a palabra. Bos días a todos. Gracias, señor presidente. Señor Efrén Castro, nós non nos acusamos de agoreros. Vostedes nin siquiera son agoreros. Vostedes son uns oportunistas. E así o demostraron ao longo destes días en Sarria, con moi escaso éxito, por certo. Mire, eu voulle dicir unha cousa. Non se pode falar así como está falando vostede. Non se pode falar. Vostede, desde que se iniciou este problema, o único que fixo foi política da mala con este asunto, da mala. E, por certo, que non lle está salindo nada ben, señor Castro. Esa rentabilización que vostede conta deste asunto non lle vai a dar nada. Porque xa nos conocemos todos, señor Castro. Conocémonos todos. Mire, en primeiro lugar, no ano 2011, cando xurdiron eses problemas, as obras que se fixeron foron as que recomendaron os técnicos. De feito, nestes 10 anos non pasou nada nese colexio. Mire, a estructura do colexio Fray Luís de Granada é completamente segura. Ningún ápice de duda. Lle permito que poña encima da mesa. Hai un problema nese colexio que é a zona onde está construída, que vostede sabe, porque así se dixo, que a única solución que ten sería outra ubicación. A estructura do colexio é absolutamente segura. Señor Castro, vamos a ver. Que é o que lles molestou a vostedes? O que se puxeran o apuntalamento? Non parece lóxico. Ante unhas gretas que se detectan, que se tome unha medida inmediata e de máxima seguridade pos nenos, apuntalar esa zona. E despois facer as catas, pero primeiro garantizar a seguridade. Iso que lles molesta? Mire, señor Castro, vostede aquí pide 3 cousas que además llas podemos aceptar e llas vamos a aceptar, porque chega tarde. Chega tarde unhas medidas que xa ten adoptadas a Xunta de Galicia e, ademais, consensuadas coa comunidade educativa. Vostede non quere nada, vostede está no canto máis mellor. Por iso fixo o que leva facendo durante estes días a base de hoxe. Mire, vostede e eu estábamos nesa reunión con todos os pais, aquel día. Vostedes tiveron que marchar porque tiñan a unha diputada ao lado para facer o seu primer mitin político, mentre estaba falando seriamente desto. Iso é o primeiro, intentaron aproveitar ese día. A 50 metros a diputada, e tuveron siquiera ese mitin.
O primeiro. Despois vostedes pediron un pleno extraordinario no Concello de Sarria que non conseguiron porque non están legitimados. Teñen tanto interés en que se trataran no pleno de Sarria que só pediron os 2 concelleiros que teñen. Nadie está en culpa de que sean un grupo minoritario en Sarria, señor Castro. Pero se vostede realmente quixera que no pleno se tratase, buscaría consenso con outras forzas políticas, que hai máis que o PP. Xa sei que o PP lle produce horticaria, pero hai outras forzas políticas. Nin desas, cero. Mentras distribuían os pais que iba a haber un pleno extraordinario porque usted os engañou, dicindo que iba a haber un pleno extraordinario e nin se molestou en conseguir os votos para que se solicitase. Despois, había unha manifestación convocada que olle unha cousa, e mire, engarzo co primeiro punto. Nos defendemos a liberdade de mobilizar e de reivindicar, só faltaría. E parécenos moi ben os pais e outros moitos que non foron pais que foron a esa movilización. E a esa reivindicación, respetámola. Pero vostedes non son nadie para dar carnés de bons pais e de malos pais. Porque a esa movilización, señor Castro, non foi unha gran parte dos pais e nais do colexio. Vostede sí que estaba, e moitos políticos de toda a zona, pero moitos pais non foron. Vostede non ten ningún dereito a considerar que eses pais son peores cos que foron a esa movilización. Por lo tanto, sí, voulle decir, vostede pide un plan provisional, cando o plan xa está aprobado, xa está feito, pero vostede entérase de algo. Vostede sabe que hai un plan provisional que está facéndose un realoxo na Escola Fogar, que é unha proposta da conselleira que se desplazou a Sarria a un consello escolar e que conseguiu o refrendo das nais e dos pais horas despois de máis do 85% dos pais. En que mundo vive? Vive nun mundo de atacar a Xunta de Galicia e buscar rendas políticas. E non o vai a conseguir tampouco, porque a xente é moito máis razonable do que vostede pensa. Vostede leva primeiro dicindo aquí toda a mañá que o Partido Popular da Xunta de Galicia acababa ca sanidade pública, ahora que acababa ca educación pública. Vostede pensa que os galegos e as galegas son tontas? Pensa que lle leva 10 anos que non dan gobernado e tampouco van a gobernar con eses alarmismos? Tómese en serio estas cousas porque son moi importantes. Son moi importantes. E non se pode diseccionar entre pais bons e pais malos. A maioría dos pais e das nais do colexio aprobaron o plan provisional que ofreceu a Xunta. E xa se anuncia que, por suposto, e nós tamén o queremos, e todo o mundo quere, que se van facer as obras necesarias para, dentro das circunstancias que existen, todas as obras necesarias para que o colexio sea seguro, que xa o é, pero máis se cabe. Pero voulle dicir unha cousa, non engane, porque a Xunta de Galicia desde fai un ano leva nese colexio facendo un seguimento, fixo probas de carga e probas de seguridade nese centro que non se fixo en outro centro de Galicia. Ten 11 fisurómetros colocados nese centro durante o ano 19. Fixéronse 4 inspeccións técnicas durante o ano 19. E hai as comprobacións do nivel láser a diario desde fai un ano. Ven vostede aquí a dar leccións aos técnicos. Ven vostede aquí facer que fai. Non lle vai a servir a súa estrategia electoral de corto recorrido, porque a xente é razonable. Oiga, a xente é razonable. A xente a favor da proposta da Xunta xa votou o 75-80% dos pais e das nais. Xa non vou dicir quen votou en contra, porque, ademais, oiga, sí que teñen vinculacións en algúns casos políticas, pero iso dá igual, porque me dá igual, porque é absolutamente defendible os pais que non estén de acordo, pero sí que hai que defender a democracia, que é o que vostedes non queren. Queren representar os galegos e non nos representan porque os galegos non queren que os representen. Defendan a democracia, defendan os informes técnicos e abandonen esta búsqueda constante de réditos electorales ante calquer problema que xurda na sociedade. Moitas gracias, señor García. Moitas gracias. Para expoñer a posición do Partido Socialista ten a palabra do Pablo Rivera. Bueno, supoño que desta volta tamén o señor García non me poderá chamar oportunista, pero vamos a ver, señor García, se o señor Balseiro fai unhas declaracións pedindo tranquilidade e ao fondo desas declaracións se ve un centro educativo apuntalado. Vostede, non sei se ten fillos ou non, pero mandaría os seus fillos a un centro educativo que este apuntalado. Mandaría os seus fillos a un centro educativo que este apuntalado. Eu aquí, de verdade, que quero poñer en valor a valentía de toda a comunidade educativa, dentro dos pais, dentro dos profesores, que chegan despois de Nadal e se atopan un centro apuntalado sen estar tan siquiera avisados. Vostedes, se tuvera un mínimo de rigor, ou lle preguntar a alguén dentro da comunidade educativa, sabería perfectamente que iso é inviable. Ou vostede non sei a que xogaba cando era pequeno, señor García.
Como vai a someter a que varios nenos vayan ao patio do colexio e estén rodeados? Terán que entrar con casco e con seguridade. Pero isto é outra mostra máis de como vostedes conceptualizan o concepto do público, que xa lle lo dixen antes, dalle sarpullido. E non fai falta que salporice e defende, que eu reconozco que sempre lle tocan as causas imposibles. Pode dicir a súa voceira que algunha vez lle dé outra cousa máis sin se la defender, porque eu entendo que isto é indefendible. É indefendible. Encima, a vostedes que lles xenera, como digo, tanto sarpullido público, ademais, pois, utilicen as ciencias exactas para calcular, como se decía, que 80% dos 377 alumnos que non foron aí, pois non asistiron a clase. Polo tanto, é fácil, apliquen as matemáticas aí, pero non apliquen as matemáticas ao recurso do público. E aparte, vostedes sabes perfectamente, se desde 2011 levan facendo tantas probas, por que non incluíron este centro educativo no Plan de Infraestructuras Educativas 2016-2020 da Xunta de Galicia? Por que non incluíron? Que saben que perfectamente que hai un plan que establece que aqueles centros educativos dunha antigüedade superior a 30 anos poden incluírse aí e poden someterse a reformas independientes. Ademais, hai unha cuestión totalmente contradictoria e totalmente errático. Vostede poñase, ora aquí, eu son a día de hoxe un xestor público. Vostede concibiría, como Partido Popular, lle digo, que eu chegara aquí e lle dixera, como dixo o señor Balseiro, tranquilidade, aquí non pasa nada. Eso sí, está todo apuntalado, pero aquí non pasa nada. E o día seguinte, eu creo que sin saber o propio Balseiro chega conselleira, pero que eso pode velo aí, que non mo estou inventando, porque parece vostede cando fala que aquí nos inventamos as cousas, están os datos aí. Chega Carmen Pomar e dice, bueno, por cuestións de seguridade e de tranquilidade, vamos a trasladarlos á escola fogar. Home, dizo a prensa, señor García. Bueno, digo o que queira. Entonces, home, neste contexto parece bastante errático. Entonces, se va a unha escola fogar, que, como decía o voceiro do BNG, e según informacións que me chegan de primeira man, bueno, pois pode ser unha solución algo, bueno, daquela maneira, non? Efectivamente, eu creo que nestas situacións hai que guardar a calma, hai que ser prudente e hai que analizar a cuestión. Pero, dende logo, unha situación que se ven reproducindo dende o ano 2011, hai que atallala de raíz. E a leva manifestando moita xente durante moito tempo. E non vexo que se haya atallado de ninguna maneira. Entonces, non me diga que isto non é defender o indefendible, porque se produciu unha situación clara, unha situación totalmente, baixo o meu punto de vista, irresponsable, porque o primeiro non é xenerar alarmismo, pero se hai unha crise, hai que saber xestionala, e hai que recoñecer que o Partido Popular foi incapaz de xestionar esta crise, ben? Por que? Porque o Balseiro di unha cousa que entendo que é o delegado da Xunta, e ven a conselleira e pon en tela de xuicio. Polo tanto, de feito, desde aquela non se volveu a saber nada de Balseiro. Entonces, a ver, está aí, podo velo. Despois, na súa intervención, gritará e dirá que non é así e tal. Dame igual, pero as cousas sonlle como son. Entonces, facendo un análise sosegada, pois coincidimos no mesmo. Eu que creo que, en todo caso, alguén, non sei, se da delegación ou da Consellería de Educación e de Formación Profesional, terá que ser asumir a responsabilidade, señor García. Ou que pasa? Ou usted a mí non me a pediría se fora ao revés? Pois claro que sí, pero é que é normal. É normal que estemos a exixir certas responsabilidades. Pero vamos a ver. E logo de que estamos a falar? Porque aquí hai unha certa neglixencia no proceso de actuación. Aquí todo o mundo di que está ben, pero, bueno, dino depende cando, depende do momento, depende... Todos coincidimos que ali hai un problema e hai que atallalo. Entón, pois, eu penso que, lóxicamente, esta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, a que nos sumamos nós, pois, desde logo, está perfectamente plantexada. Hai que ter un plan de actuación dunha maneira decidida, dunha maneira clara, e que resolva o problema, porque se ao final, dentro dunhas anos, vostedes deixamos pasar, vamos poñendo parches, é que se está poñendo en xogo algo moi importante, como é a seguridade dos nenos. Eu podo entender que pidan tranquilidade. Estas cousas é mellor enfrontalas desde a tranquilidade. Estamos de acordo niso. Pero, home, pedir tranquilidade cando chegas despois das vacacións de Nadal e te encontras un colexio apuntalado, pois ten que entender, e con fendas e con tal, pois ten que entender que tranquilos eu non estaría, eu non estaría. E repítolle, para rematar, vostede, tuera nenos, non sei se os ten ou non, levaría a ese colexio os seus nenos? Levaríos? Muchas gracias, señor Rivera. Para expoñer un segundo turno, ten a palabra don Efrén. Ben, vou intentar ser rápido porque se me vai quedar corto o turno. Vamos a ver, señor García, en vez de leer
o argumentario que lle pasen da Consellería, debería ler os informes, porque fala de deficiencias na cimentación e de problemas no terreo, e é mentira. Precisamente na cimentación ese colexio está ben. O problema son nos forxados. E derivado dunhas obras que se fixeron no ano 2000, que se cambiou a coberta por unha coberta máis pesada e apoiouse nos muros en vez de nas partes estruturais do colexio, cousa que agravaron a deficiencia estrutural dos forxados. Pero eso non o invento eu, eso dicen os informes que ten a Xunta de Galicia, que non os inventei eu, encargados por a Xunta, e din eso. Entón, en vez de ler esos argumentarios, preocúpese polo tema, e sepa polo menos que problemas ten ese colexio. Sepas, porque queda aquí un ridículo dicindo eso, porque o sabe xa toda a comunidade educativa de Sarria sabe cal é o problema dese edificio e sabe que son os forxados, que están feitos de hai moitos anos, mal calculados e que teñen frechas inadmisibles. Sabe todo o mundo e todos os informes saben que a cimentación está ben. Despois, con as solucións, os pais evidentemente aceptarona porque era a única que se lle propuxo e evidentemente hai que ter, pero están vixiantes de cales son as condicións. Se teñen preguntas como vai quedar a escola fogar, onde van comer os nenos e onde van facer gimnasia e ter o recreo os nenos, porque aí hai dúbidas sobre a seguridade e non está clara a alternativa. Despois díceme, xa está feito, xa a Xunta vai facer un programa e todo solucionado. Pero é que eso pasou no 2011. E que pasou despois do 2011, señor García? Fume. E por eso os pais están nerviosos e preocupados. Porque despois do 2011 só se fixo obras estéticas e non se afrontou o problema. E senón, hoxe non estaríamos aquí. E ora dinnos o mismo que nos dixeron no 2011. E, polo tanto, hasta que o vexamos xa non temos fe. Xa non temos fe na Xunta de Galicia porque xa se equivocou. Igual que se equivocou abordando o problema. Calma poderíamos ter, si hai o problema, suspenden as clases, dase unha explicación creíble e abórdase unha solución. Aí poderíamos ter calma. Pero se nos din que non pasa nada porque lle caiga un tabique en riba das nosas nenas e nenos, pois aí non podemos ter calma. Aí non podemos ter calma. Ou, se non nos saben explicar se é seguro ou non seguro un entorno con puntais, ou nos den que tamén se poden mancar na rúa porque haxa puntais. E, se despois de protestar os pais porque hai puntais nas clases, a solución que saliu naquela triste reunión foi retirar os puntais, cousa que puxo moito máis nerviosos os pais porque dixeron, e logo porque se puxeron. E vostedes non os poden explicar. Alguén debería pedir perdón. E vostedes fixeron unha fuxida cara adiante e saíulles mal. E dai a desconfianza nosa e da comunidade educativa sarriana. Moitas gracias, don Efrén. Agora ten o segundo turno o señor García. Vamos a ver, mire, señor Castro, non me mande que non lea os argumentos porque non teño ningún argumentario, ningún. Non fai falta porque coñecemos o problema. Probablemente non me vai ter unha visión prepotente de que máis que vostede, pero sufrimos máis directamente no ano 11 isto que vostede, que estaba noutros sitios. Mire, non de leccións, porque non lle cola. Non lle cola. E voulle dicir outra cousa. O tema do apuntalamento, se se fixe foi por prevención, por suposto, antes de que ningunha proba. Por lo cal, non ridiculicen esa medida que creo que foi acertada. Moita xente cree que foi acertada. Menos a vostedes, que están no canto mellor, canto peor, mellor. Mellor para ustedes, que despois tampouco é mellor porque a xente non traga esas historias que vostedes contan, de que se vai caer o colexio, e de que a sanidade pública se está pechando, e de que en Galicia leva 10 anos cerrando hospitais. Non é verdade, e a xente o sabe. Por iso lles vai sempre como lles vai. Por iso tiñan xa un mitin montado mentras falaban os pais. Por iso xa tiñan organizada e apoiado unha movilización cando ainda nin siquiera había medidas tomadas. Señor Rivera, mire, preguntoume varias veces se tiña fillos. Non teño fillos. Pero voulle dicir unha cousa. Que faría? Primeiro, fiarme dos técnicos, porque é imprescindible fiarse dos técnicos, que desde un primeiro momento dixeron que era o edificio seguro. Mire outra cousa, vostede equivócase. Vostede intentando, parece que atacar o delegado provincial, quere decir como que dixe unha cousa a conselleira e o delegado provincial outra. É mentira. Non sabe o que dixeron. Non sabe, non o sabe. Non o sabe, leerío na prensa, pero non o sabe. A conselleira, cando visitou Sarria, o primeiro que dixo é que o centro é absolutamente seguro. Punto primeiro, que é o que había dito o delegado provincial. Despois dixo que no ánimo
de precisamente ser sensibles ás reivindicacións de todos os pais, incluídos, porque lle vou dicir outra cousa. Eu agora, á tarde, cando vexa moitos pais en Sarria que levaron os fillos, porque hai moitos, mentres había os puntais, voulles dicir que vostede pensa que son malos pais. E que vostede dá leccións dos vos pais e dos malos pais. Voullelo dicir, porque os conozco, o que vostede non. E foron moitos. Os pais, sí, bueno, moitos, sí. Os pais que creen nas institucións, que teñen respeto institucional e, sobre todo, que creen nos técnicos, que foron os que dixeron. E vostede intenta decir que eses son malos pais, porque non son os pais que a vostedes lle convén. O Partido Socialista, que, por certo, non apoiou o pleno extraordinario que pediu en Sarria, que pediu o BNG. Sí, señor, vostede non o deu celebrado porque non ten apoios. Mire, para acabar, e voulle decir máis, a conselleira sí que foi máis alá co delegado, pero non o contradixo en nada. Dixo que o centro era seguro, pero é máis, a consellería, con sensibilidade cara a todos os pais, mesmos que non están de acordo, ofreceu varias alternativas. E unha das propostas que foi o traslado á escola Fogar, que é a que lles molesta, aceptou no 85% dos pais. Iso é o que lles molesta. Preferían en que seguira todo igual, pero non lles vai a salir ben este asunto. Gracias, señor non lles vai a García. salir. Moitas gracias. Ben, ten un turno de peche do minuto, don Efrén. Perdón, faltaba o turno de don Pablo Rivera. Che quería quitar a palabra antes de tempo. Ten usted un segundo turno. Bueno, moi brevemente tamén, creo que non me van a facer falta os 3 minutos, pero está claro que, según dice o señor García, ou mente a prensa ou mente o señor Balseiro. Entonces, a ver, aclárense, ou mente a prensa ou mente o señor Balseiro. Non queda unha de dúas. Vostede digo que quera, acabo de decirlo. O sea, nin argumentario, señor Efrén, ten o señor García, nin argumentos. Porque é sempre escupir para o mesmo sitio. A verdad que é moi digno que fai vostede, pero hai que ter moito espírito. Home, algún pai conozco que, como vostede non saberá, seguramente hai alumnos que son de Láncara. E máis, voulle dicir, probablemente os alcaldes de Samos e de Láncara foran dos poucos que deran unha solución para o tema do realoxamento dos alumnos. Non, os alcaldes asumiron, incluso están dispostos a asumir o transporte escolar, pero vostede non ten nin idea, porque nin lle vai, nin lle ven, vai ali e tal. E despois di aquí, dá leccións de como se teñen que facer ou non se teñen que facer as cousas e fala, diga yo que queira os pais. Hai unha diferencia. Eu non fui unha manifestación porque non tiño todo o xuizo de valor, pero podía haber ido. Vostede, ao mellor, non pode decir o mesmo. Esa é a gran diferencia entre o Partido Popular e o Partido Socialista neste caso. E dito isto, e remato, falamos, e se nos enche a boca, Into escoitei que cada día que fala o señor Feijóo fala da legislatura do rural. O rural. Pois o rural é resolver estes problemas. O problema do colexio de Sarria, porque vai moita xente rural de Sarria, vai moita xente de Láncara, incluso xente de Samos. Entón, eso é resolver o problema do rural. Resolver o problema do rural. Efectivamente, eso é resolver o problema rural. Entón, o que teñen que facer é solucionalo. E despois fale con quen queira, fale cos pais, fale cos alumnos, con quen queira, que me dá igual. Eso sí, resolvan o problema e gaste esa parte de enerxía cinética que vostede desprende cada día que intervén e malgaste a levantar o teléfono e decirlle que reabran o consultorio do rural, por exemplo, que iso é servizo público, que ni caso, e vostede coñece ben, porque é dai, que actúen na 636, que actúen na 546 ou que resolvan o problema dunha vez por todas do Colexio do Freilis de Granada. Moitas gracias. Moitas gracias. Debatan ustedes con tranquilidade, hombre, que é moito mellor, enténdese, incluso mellor, en fin, todo eso. Debate tranquilo e sosegado. Ahora sí, don Efrén, ten vostede turno de peche do minuto. Ben, para ser claro, as nais e pais son todas dignas, máis que dignas. O que non foi digno foi a actuación da Xunta de Galicia e da Consellería de Educación, para que lle quede ben claro. Porque os pais fan o que poden e consideran e confían. Pero, e despois di, os puntais salvaban a estabilidade e a seguridade do edificio, pero un entorno cheo de puntais cumple as normativas para que haxa alumnos e alumnas alí? Pois dígolle, non cumple ningún tipo de normativas. Entonces, vostedes salvaron a seguridade do edificio e dixeron que entorno máis bonito para que estén os nosos nenos e nenas que non entorno cheo de puntais. Ese era o problema e por o que se indignaron os pais, non por a medida de poñer os puntais. O que hubo é intención de tapar.
e dixeron, vamos seguir como se aquí non pasara nada. Se hubieran feito, parado as clases e tomado estas decisións, poderíamos ter fe non a Consellería, pero como quixeron tapar e evitar o escándalo, pois pasoulles o que lles pasou. E levamos co problema desde o 2011 non fixeron nada, e vamos seguir o carón dos pais que queren un colexio seguro para as súas nenas e nenos. Moitas gracias, don Efrén. Pois sometemos a votación. Punto número 9, unha moción de demanda que demanda unha solución realista para o CEI Frei Luís de Granada de Sarria. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 10, unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno español a mellorar as infraestructuras e servicios ferroviarios en Lugo. Para expoñer a iniciativa ao conxunto deste pleno, ten a palabra doña Lola Castro. Señor presidente, señoras deputadas, deputados, público en xeral e medios de comunicación, bos días a todas e a todos. Traemos hoxe esta moción pola dramática situación que padece o servicio ferroviario no noso territorio, especialmente na nosa provincia, onde se pretende deixar, ou mellor dito, xa están deixando e instalando unhas máquinas expendedoras de billetes ante o peche das taquillas. Ofreceron inicialmente, como unha solución aos usuarios, adquirir os billetes a través de correos, iso sí, con 5% de recargo no billete por riba do 1% que Renfe xa aplicou dende o inicio do presente ano. Ante o gran malestar que provocou esta situación, o Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana só anunciou manter de un xeito provisional este servicio mentras buscaba solucións de colaboración con deputacións e concellos. É dicir, que agora pretende que a Administración local achegue os seus propios recursos para manter un servicio de competencia exclusivamente estatal. Esta decisión do Goberno socialista de suprimir a venda presencial de billetes, as continuas incidencias que están sucedendo día tras día en liñas que serven a Lugo, súmanse a todo isto os novos retrasos para a posta en marcha en servicio do AVE. Un informe xa elaborado por técnicos da Xunta avisaban de que as obras non ían estar listas no ano 19. Iso xa é unha realidade. E probablemente se cumpra o resto do manifestado en dito informe, que o AVE non entrará en funcionamento ata o ano 22, que xa o manifestaba ata a ministra de Exteriores, a pesares de que o ano 21 vai a ser ano xacobeo, co que iso significa para a nosa comunidade. É máis que evidente o progresivo deterioro que presta Renfe en Galicia e, dende logo, que na nosa provincia están a circular os trenes máis antigos, con materiais obsoletos, provocando retrasos, cancelacións e incluso situacións de risco. Os cidadáns, os nosos veciños, a eses que representamos, todos os que estamos aquí, teñen dereito a ver garantizado un servicio de transporte ferroviario de calidade e fiable. A Administración responsable ten de xeito inmediato que tomar medidas que solventen as innumerables problemas actuais, sobre todo na nosa provincia. Por iso propomos e esperamos que apoien os acordos desta moción para instar o Goberno español, en primeiro lugar, que rectifique a decisión de deixar sen servicio de venda presencial de billetes as estacións ferroviarias de Burela, Sarria e Viveiro e tome as medidas oportunas para garantir o mantemento deste servicio nestas estacións, sin impor á Administración local obrigas de financiamento dun servicio de competencia exclusivamente estatal. En segundo lugar, que presente un cronograma real e actualizado sobre a evolución das obras do AVE en Galicia, o inicio de período de probas e previsións de posta en servicio. Xa sabemos que a día de hoxe se incumpriron prazos, pois que menos que agora nos presenten un cronograma axustado á realidade. Os galegos merecemos saber a verdade. E, en terceiro lugar, que se melloren as infraestructuras ferroviarias gallegas en territorio lucense, de forma que se renove o material rodante e se leve a cabo unha actualización progresiva do mesmo, que sexa acorde a pleno siglo XXI. Moitas gracias, señora Castro. Don Efrén. Ben, nos é curioso porque estamos
a favor do que piden, pero temos que darlles a benvida a estas reivindicacións, porque o Partido Popular reivindica un tren digno para Galiza cando goberna o Partido Socialista en Madrid e cando goberna o Partido Popular, pois, se hai algún agravio con Galicia, pois, dalles igual. Pero, bueno, esta tiña que encabezalo así porque pedíamos o corpo porque senón sentiríame mal, pero no resto estamos completamente de acordo. É grave ese peche, incluso sin que se enfaden en Burela e en Sarria incluso especialmente grave, porque como ben sabe o señor García, máis levan algunha medida nese aspecto o pleno de Sarria, é a porta de entrada ao Camiño de Santiago para moitos que o realizan. Moita xente comeza dende Sarria e chega a Sarria a través do tren e consideramos que non é a mellor imaxe que se pode dar dunha estación fantasma, digamos por así. E con isto quero dicir que cando traen algo que coincidimos, pois somos capaces de darlle a razón, pero sí, lles digo, que benvidos, e espero que o Partido Popular defenda o tren goberne quen goberne, porque eso non o fixeron. Cando estaba Rajoy en Madrid, vostedes, os atrasos no AVE non pasaba nada, xa desmantelaron parte do tren daquela, xa viñan maquinarias antiguas para Galiza e vostedes aí non protestaban. Pero como esta é unha reivindicación que coincidimos punto no corpo da moción e nas reivindicacións, poderíamos afirmar nós, vamos votar a favor. Moitas gracias, doña Pilar. Ben, moitas gracias. Pois estamos comprobando un dos efectos positivos que ten a chegada dun goberno socialista ao goberno do Estado, que sin dúbida é a recuperación do discurso do Partido Popular en defensa dos servicios ferroviarios da nosa provincia, porque levaban vostedes 7 anos de fonda afonía, sin abrir a boca, sin lembrarse de que tamén había tren en Galicia. De repente, ao milagro, nada máis ver unha imaxe do actual presidente de Pedro Sánchez no Congreso, retoman a voz, collen enerxía de novo e utilizan isto oportunistamente con un trasfondo tremendo para recuperar esa reivindicación do tren, na que, por certo, tantos votamos en falta nos últimos anos. Nós, como partido, pero, sen dúbida, os veciños e veciñas da provincia de Lugo. E eu non lle vou a dar moitas voltas neste asunto, señora Castro. Nós imos a votar en contra da auténtica manipulación que está facendo o Partido Popular con este asunto. Votamos en contra da manipulación e do oportunismo do Partido Popular, porque, mire, non teño ninguna dúbida de que os veciños e veciñas da provincia de Lugo saben e, ademais, están convencidos de que se alguén defendeu a chegada do AVE a Galicia e alguén se preocupou polos servicios ferroviarios nesta provincia, fomos nós, fixémolo durante os 7 anos que gobernaron vostedes, fixémolo antes deses 7 anos e seguímolo facendo agora. E a nós isto, a verdade, é que nos preocupa porque, home, despois de ver todo o que está acontecendo, despois dese ano no que vostedes, con un goberno en funcións, intentan recuperar o discurso, despois de deixarse en executar as obras que se correspondían cos anos 2014, 2015, 2016 e 2017, que xa lles advertiu, recordo perfectamente nunha entrevista nun medio de comunicación, o ministro de Fomento, Xosé Blanco, agora ven o Tribunal de Contas, un Tribunal de Contas que foi nomeado durante o seu goberno en Madrid e lle saca os colores de novo, con un informe no que pon o foco sobre a xestión realizada polo seu goberno, máis concretamente por Ana Pastores, a ministra da que vostedes tanto presumen e encumbran, e venlles a dicir ese informe do Tribunal de Contas que fixeron unha auténtica paralización das obras durante eses 4 anos, que se cometeron numerosas irregularidades e que mesmo chegaron a poñer ao borde da legalidade as accións daquel goberno que contaba coa complicidade de Feijóo en Galicia e cos aplausos de todos vostedes na provincia de Lugo. Eu non lembro a ningún de vostedes subindo ao tren. A imaxe máis próxima que teño nunha estación de tren é cando chegaron en coches de alta gama á estación de ferrocarril de Monforte. Seguramente o presidente se acordará mellor que a min. Nin siquiera tiveron a dignidade de facer a viaxe en tren para reclamar. Esa é a postura do Partido Popular.
Esa é a demagoxia do Partido Popular. Pero, mire, falemos en serio e vamos a centrarnos nos 3 puntos de acordo que traen nesta moción. A verdade é que eu non acabo de entender o primeiro punto, porque reclaman algo que a DIF xa ven de facer. Xa se recuperou o servicio desa venda presencial de billetes en Burela, Sarria e Viveiro. Estáse estudiando o fluxo. Se o acaba de decir a súa compañeira, señor García, por favor, limítese ás súas mocións. Estáse estudiando neste momento o fluxo de usuarios nesas estacións. Isto non é unha novidade, isto está dito nos medios de comunicación. E no que fai referencia a ese cronograma, eu creo que os números son ben fáciles de votar. O cronograma, primeiro, hai que saber ben interpretalo, non utilizalo para facer unha mala interpretación e sesgada. Se o ben interpretamos, e creo que nesto todos vostedes teñen a capacidade de comprensión suficiente, chegaremos á conclusión de que esa data fixada para o 2022 é para solicitar fondos para o AVE. Estáse falando, polo tanto, dunha planificación económica, non da planificación das obras, que sigue moi a pesar seu, fixada para o ano 2021. Eu creo que as contas son moi fáciles de votar. Mire, 4 anos. 4 anos. 2014, 15, 16 e 17. E outros 4. 18, 19, 20 e 21. Chegada do AVE. Repito, imosles a votar en contra porque nos parece de un absoluto oportunismo o que están facendo. Todo lles vale. Todo lles vale. E a verdade é que non se debe de xogar así. Mire, vostedes tamén piden no punto 3º mellores infraestructuras na provincia. Algúnas delas xa están comprometidas, como pode ser a electrificación da vía en Lugo, e que, sen dúbida, iso vai a traer despois tamén melloras nos coches, nos trenes. Pero é que, señores do Partido Popular, onde estiveron vostedes durante os 35 anos que teñen de vida algúns dos trenes que hoxe están circulando, pero, sobre todo, onde estiveron os 7 anos que gobernaron en Madrid, no que nunca lles oímos falar deste asunto nin reivindicar o máis mínimo para esta provincia. Onde estaban vostedes? Eu non os vin reivindicando mellores prestacións no servicio ferroviario para esta provincia. E pouco máis hai que decirlle, señora Castro. A verdade é que é unha pena que veñan a traer esta moción, que creo que calquera persoa que vexa o pleno se dá conta do oportunismo, sobre todo polo silencio pasmoso durante 7 anos, a ralentización nesas obras, que ademais teñen un sobrecusto, porque vostedes o que fixeron foi anular a execución das obras. E iso agora costa 500 millóns de euros máis. Gracias. Esa foi a súa brillante xestión. Moitas gracias. Gracias, doña Pilar. Señora Castro, ten un segundo turno. Gracias, señor presidente. Din que seguen a apoiar a Galicia con este servicio, pois votando en contra non o demostran. E, informo que, acabo de viaxar en tren hai nada, fíxeno moitas veces e vou a seguir facendo. Entón, esa historia que nos está contando aí non sei a que ven. E coches de alta gama, cada un terá o que poda. E punto. O meu, dende logo, xa ten uns cantos anos, estou contenta con el. Din que non é certo que chegaran as máquinas, e resulta que xa en Sarria hai a primeira máquina expendedora de billetes. Xa está en Sarria. Así o din a prensa, xa está en Sarria, será que a viron. Entón, eu solamente quero recordarlles que en outubro do 19 xa trouxemos outra moción para denunciar a pretensión de Renfe de cambiar o material rodante do Servicio de Viaxeiros de Barcelona a Galicia por outro si que había máis antigo. E o PSOE tachounos de alarmistas. Pois vela aí os resultados, de mal en peor. E, mentres tanto, os membros do Goberno de España practicando o xogo da confusión coa chegada e posta en marcha do AVE Galicia. Iso sí, os servicios convencionais de ferrocarril con destino ou saída a Lugo sofren cada día incidencias polo envellecemento das infraestructuras e do material rodante. E xa a gota que colma o vaso, o peche do servicio presencial de venda de billetes en 3 estacións da provincia, Sarria, Burela e Viveiro. Recordar que xa no ano 2016 Renfe pretendía o abandono do servicio da venda de billetes presencial.
E gracias a presións trasladadas dende diferentes administracións e a postura unánime do Parlamento de Galicia, tuvo como resultado que a Adif abandonase ese plan de peche de venta de billetes presencial, con lo cual estaba tamén gobernando o PP en todas partes e opuxémonos a eso. Non sei a que ven tanto que non nos opuxemos a cousas. Cando están mal feitas hai que opoñerse este onde este cada un. Agora a Xunta de Galicia xa ten trasladado o seu desacordo con esa medida ao Goberno de España para que ratifiquen a súa decisión. E, por outra banda, que problema pode ter exixir ao Goberno de Pedro Sánchez un cronograma real da evolución do AVE? Xa non queremos máis enganos. Os galegos e as galegas, os lucenses, merecemos saber a verdade e pedir que se melloren as infraestructuras ferroviarias que serven a Lugo, que deixen de ser obsoletas. É o mínimo que dende esta Deputación, co señor Tomeo á fronte, podemos exixir, demandar este servicio ao Goberno estatal. É de xusticia para a nosa comunidade, e en especial para a nosa provincia. Non podemos quedar sentados mentres vemos que, en vez de ir mellorando, volvamos cara atrás. Xa non pensamos no AVE, senón para velocidades convencionais que resulten admisibles a estas alturas do século XXI na nosa provincia. Ata a sociedade nos demanda esa implicación. Existen plataformas. Lugo non perdas o tren, bastante significativo o nome que elixiron, a cal nos unimos dende o primeiro momento. Moitas gracias, señora Castro. Te queda un turno de peche. Don Efrén, segundo turno. Ben, moi breve. Bueno, como decía antes, benvidos. No goberno do señor Rajoy nada se avanzou en mellorar o servicio ferroviario en Galiza, nada se avanzou, e vostedes pouco protestaron, ou falaba aí dun acordo no Parlamento, que é verdad, pero nós no 2016 en Sarria levamos unha moción con este tema e o Grupo Popular astívose. Nós, como ben lle decimos, aunque nos parece demagóxica, compartimos punto por punto esta reivindicación, non vamos facer o que vostedes fixeron en Sarria, senón que ímola apoiar, pero poñendo acento en que nós reivindicamos o tren decente para Galicia e moderno, e como vostede ben decía, unha reivindicación tamén do BNG dende hai moito tempo. O tren de cercanías, non só o AVE, non só é un problema comunicar Galiza con Madrid, temos moitas deficiencias nos trens de cercanías para as comunicacións internas. Nós estivemos sempre nesa loita e vámola a apoiar. Podemos facer fincapé nesa demagoxia, pero non sempre que alguén queira defender un tren digno para Galicia vamos a estar a favor. Moitas gracias, don Efrén. Doña Pilar, segundo turno. Pois moi brevemente xa para rematar, porque, como dicía, eu creo que nesta provincia sobran as palabras e aí están os feitos. Houbo quen defendeu desde o principio quen se ocultaba con respecto a este asunto das prestacións ferroviarias na nosa provincia en función dos intereses. E repito, nós votamos en contra da manipulación e do oportunismo do Partido Popular. Única e exclusivamente. Creemos sinceramente que non é o máis atinado traer esta moción e traela con 3 puntos de acordo, ademais, que xa están cumplidos. Explíqueme vostede, señora Castro, por que non lle vale o cronograma real que lle está ofrecendo o Goberno do Estado? Por que non lle vale que sexa no 2021? A vostedes o que lles pasan, a vostedes que presumen moito de lealdade institucional, é que se esquecen de autocumplir cando lles toca gobernar. E, ademais de non autocumplir cando lles toca gobernar, se dedican a exixirlle o outro. E iso non é lealdade institucional, esa da que vostede tanto presumen. Iso é desexar que o outro fracase, a ver se así subimos un peldaño e nos vai un pouco mellor, porque, dende logo, os resultados das últimas eleccións xerais non os acompañaron a vostedes na fortuna. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señora Castro, turno de peche. Miren, todos os que estamos aquí vamos máis aló de ser deputados, somos alcaldes e concelleiros e temos a obriga moral e legal de estar por riba dos intereses partidistas. O noso cometido é defender os intereses da provincia, dos lucenses, pero agora mesmo vostedes, os señores do PSOE, están a defraudar os veciños e súmanse a triple traición de Sánchez aos galegos, co IBI, o AVE e o non aprobar o estatuto electrointensivo. Non volvamos deixar pasar o tren. Todos sabemos o que iso significa. E, por desgracia, a zona sur, Monforte, máis que nada, que é outra zona, máis que ningunha outra zona, sabe o ben.
que non desmantelen pouco a pouco un servicio esencial na nosa provincia. Necesítase para o desenrolo e o progreso de un territorio, o noso. Moitas gracias, señora Castro. Por nada, rematado o debate, sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular, polo que pide o Goberno español mellorar infraestructuras e servicios ferroviarios en Lugo. Votos a favor? 14 votos a favor. Votos en contra? 10 votos en contra. Queda aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 11, que é outra moción do Grupo Popular para solicitar ao Congreso dos Deputados que se interpele ao presidente do Goberno sobre os acordos alcanzados con independentistas e populistas e se rexeite a actuación dun presidente que pactou con aqueles que queren acabar co consenso constitucional e a igualdade de todos os españois. Quen vai defender esta iniciativa por parte do Grupo Popular? Señor Poi, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todo o mundo. Como teño intención de dedicar a totalidade da miña intervención neste pleno aos compañeiros do PSOE, expresareime en galego. De ter que dar resposta a algún comentario absurdo do BNG, é de certo que así acontecerá, para así facelo xa voltarei como é mester ao castelán para respostarlles. Decidín dirixir as miñas primeiras verbas exclusivamente aos compañeiros do Partido Socialista polo propio fondo da cuestión que hoxe traemos a debate neste pleno. Cando pretendes acadar un acordo con alguén, é pouco razoable perder o tempo e dedicar esforzos a tentar convencer a quen non gañan ren acadando un acordo. E neste asunto, quen nada ten que gañar é o Bloque Nacionalista Galego, que tampouco é que gañase gran cousa apoiando a investidura de Pedro Sánchez, pero ao menos pode sacar en procesión a un señor da Coruña que con menos de 19.000 votos vai pola vida dicindo que é a voz de Galicia en Madrid. Non temos a posibilidade de que acadaran algún acordo para manter, por exemplo, as empresas que temos en Galicia, pero sí que vamos a sintonizar a radio portuguesa. Non sei se exactamente iso é que nos interesa aos galegos. Que ten que gañar un político do PSOE apoiando a moción que hoxe traemos ao pleno? Dignidade. Dignidade intelectual e, sobre de todo, dignidade moral. Vele aquí o motivo polo que tentar chegar a un acordo co BNG neste tema é perder o tempo. Un fica acostumado a que no PSOE a dignidade sexe un termo baleiro de contido real. Non hai que sair deste salón de plenos para atopar exemplos disto. Na mentres no resto do mundo os barcos afunden, o PSOE lugués di que a auga lles pasa por riba. Na mentres votan reiteradamente a favor da construción dun novo pabellón polideportivo na miña cidade, nada fan. Na mentres se enche a boca a falar de progresismo, pactan cos retrógrados da extrema esquerda. Na mentres dinse un partido español, conforman o máis caro goberno da historia cos separatistas. Hoxe mesmo, escoitamos falar en contra da externalización de servicios a quen defendía que os traballadores de Suplusa deixen de traballar para a Diputación. De escoitaren vostedes, compañeiros e compañeiras, socialistas e socialistas, os argumentarios e argumentarias que lles veñen de Madrid, a fe que non acadarei o noso obxectivo de chegar a un acordo neste asunto. E por iso, pídolles que saquen as orelleiras ideolóxicas, alo menos por estes intres pasaxeiros, e fagan caso ás verbas do portavoz do Partido Nacionalista Vasco no Congreso, cando outro día nesta mesma cidade dixo que cumpría poñerse no lugar do outro. Que pensan vostedes que postos no lugar do outro estarían vostedes a ver? Chamarlle progresismo ou comunismo, negar a soberanía nacional e mesmo a independencia do Poder Judicial, plantexar unha modificación legislativa para poder facilitar un indulto encuberto a criminais condeados. Porque o dilema moral non o vai ter Bildu, nin Esquerra, nin o Bloque, compañeiros e compañeiras. Eles, canto peor, mellor. Pero e vostedes? Vostedes non teñen ningunha dúbida, ningunha vacilación, ningún problema con todo o que pasou arredor da investidura e o que chega a pasar agora mesmo? De verdade non teñen vostedes escrúpulo ningún? A bo fe que non podo creelo. 370 millóns de euros dos galegos retidos a Galicia que te chamen rico soamente a istes e a subir os impostos por ir cos pícaros ao McDonald's nun coche diésel. O presidente do goberno querendo reunirse en pé de igualdade cun delincuente condeado. Ula súa vergoña.
Anunciar as modificacións legais para favorecer a políticos condeados, levar o país a unhas novas eleccións xerais porque non se podía dormir, pensando no mesmo co que, de segundas, bastaron unhas poucas horas para chegar aos abrazos, falar de feminismo e nombrar 3 ministros para levar as competencias que ata entón levaba unha súa muller. Non lles causa rubor. Saberse secuestrado pola extrema esquerda e os separatistas ata o punto de votar no Parlamento Europeo en contra de investigar os crímenes da banda terrorista de esquerda ETA que se atopan sen resolver. Mulleres que mandan os seus fillos a colexios religiosos dicíndolle aos fillos dos obreiros que non poden ter o mesmo dereito. Todo o que está a acontecer ao redor do señor Ábalos é que non teñen vostedes pudor. Son vostedes 10 neste salón de plenos. Unha representación realista do PSOE na provincia. Xente con experiencia, xente moza. Chega con que, iba a dicir hoxe por circunstancias, dous de vostedes digan que sí. Han voltar vostedes a Trabada, a Antas, a Piedrafita, Castroverde, Xermade, Ribeira de Piquín, votando que non hoxe. Non hai en todo o socialismo lucense nen un emiliano, unha voz que se alce en contra disto que está pasando. Entre todos vostedes non dan xuntado un 10% de dignidade. Eu non son quen de creelo. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Parece que deron unha antorcha. Habrá que apagar ese lume despois. Don Efrén, ten vostede a palabra. Grazas, señor presidente. Vou tratar de ser máis educado que o señor Poi. Non sei se pretendía ser gracioso ou... Bueno, non o sei. Non o sei porque o mellor, se sigue así, nalgún canle destes que así afíns a vos e tal, poden no contratar como humorista, que ten a súa gracia a veces sin pretendelo. Teño que empezar así porque, claro, despois dunha cousa así é difícil ir a cuestións políticas serias. Eu quería facelo, pero é complicado, é complicado. Si algún día deixa a política, que por min pode seguir, con discursos como este siga, sempre lle queda o salto a vos. Están aí, non, co que acaban de decir, están aí codo con codo, ou incluso máis para lo. Bueno, despois de todo isto de España se hunde e estas cousas que lles gusta moito a vostedes, pois o que hubo, e vou ir á parte que lle molesta, que é o acordo do BNG, o Partido Socialista, que xa lle molestou o presidente da Xunta, que se chegaran acordos beneficiosos para Galicia, que, por exemplo, acaban de decir que le trouxeron unha moción, hoxe saliu 50% de aportación do Estado e 50% da Xunta. Bueno, pois eso, ese señor da Coruña, ese aldeán da Coruña, foi o que negociou co Partido Socialista e chegaron ao acordo que ao longo desta legislatura se vai facer a aportación do 50%. Pero tamén trouxeron todos mocións con o tema da Alcoa e incluso co tema de As Pontes. E tamén foi unha das cousas que preocupou nesa reunión entre o BNG e o Partido Socialista. E propuxéronse solucións. Habrá que cumplilas, pero o texto íntegro válelles ás empresas electrointensivas. E tamén se abordou como facer esa transición na comarca das Pontes que nos afecta de rebote en sitios como Vilalba. Entón, claro, dicíanme antes, é que vostedes pintan non sei que. Aquí faltoulle falar de ETA. Supoño que será ahora no segundo discurso vir a ETA e Venezuela. Pero nós o que nos dedicamos é a traer, a intentar conseguir cousas para Galicia. E todo o documento que fixemos público iba un por un os problemas de Galicia. E foi moi positivo. E a vostedes moléstalles. E non entenden tamén a democracia, porque lles parece antidemocrático que un goberno xunte os votos necesarios para gobernar. Pero, oiga, eso que saliu das urnas. Eu sei que se para vostedes fora teríamos a Espinosa de los Monteros de ministro del Interior poñendo un muro máis grande que o de Trump. Pero non lle foi así, porque a xente non quere a extrema dereita. E un consello se o queren coller. A extrema dereita xa está vos. Sigan intentando que van ter que cambiar o azul polo verde. E pouco máis, porque se sigo, o mellor entro no tono que entrou o señor Poi e non quero, porque neste pleno sempre tratei de ter un tono educado e correcto e algunhas afirmacións que fixo, pois se entro a debatilas, pois perdería as formas e non quero facelo. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Doña Pilar,
Explíquenos a postura do Grupo Socialista. Graciñas de novo. A verdade, señor Poi, para que intentar que aquí se esquezan algunhas cuestións partidistas nos debates, sería interesante que o Partido Popular deixase de traer únicamente propostas puramente partidistas ao pleno, pero, bueno, eu entendo que resulta humano recorrer aos grandes conceptos para intentar ocultar as pequenas miserias, suele pasar así, pero moitas veces o que se obtén é o efecto totalmente contrario. E cando máis elaborada resulta e canto máis rimbombante é a cortina de fume, ás veces máis en evidencia deixa ver o que se intenta tapar. Mire, se votamos contas da súa moción en números, decimos que ten 5 páxinas, 2029 palabras e 12.532 caracteres, pero todos eses números son moi fáciles de resumir, e resúmense nun só número, 89. Resúmense no número 89, que é o apoio que non lles permite gobernar en Madrid, nin siquiera coligados cos seus novos socios da extrema dereita. Un apoio que non acompasa ben esa permanente ensoñación que teñen vostedes de representar a España, de que son vostedes os únicos que representan aos españois, vostedes os únicos que defenden España e os que saben escoitar as súas necesidades. Eu non dubido do moito, do gran amor que vostedes sinten por España, pero parece que España, neste momento, non valora igual as atencións que vostedes lles están ofrecendo. O mellor teñen que pensar en establecer unha relación nunha clave un tanto máis actual. E supoño tamén que esta moción ven aquí pois froito de que, como non hai deputados suficientes en Madrid, nen moita idea de como artellar unha oposición cos que teñen, os ideólogos de Génova pensan que presentando mocións como estas en concellos, en deputacións, dan a sensación de que son moitos máis, multiplican o efecto, de que hai un clamor en contra do novo goberno e de que o país está nun sin vivir. Eu creo sinceramente que quen está nun sin vivir son máis ben vostedes, principalmente o señor Casado, que nin tivo os resultados que perseguía, nin foi quen de facer autocrítica, nin está demostrando ter nada que ofrecer como suposto líder da oposición, por certo, un papel que parece feliz de cederlle ao señor Abascal, o seu novo socio. Pero, bueno, tratando de ceñirnos ao asunto do pleno, igual tamén é que a vostedes se lles fai pequeno isto de ser diputado provincial aquí por Lugo, non o sei, pero o que están conseguindo é pervertir as institucións. Hai que ter presente que os veciños de Lugo, da provincia, xa votamos e xa eleximos os nosos representantes nas Cortes, no Congreso e no Senado. E eses son os que teñen que apoiar ou rexeitar as accións do goberno. Teñen que traballar nas comisións, teñen que interpelar o presidente e os ministros, teñen que traballar na xunta de portavoces, ou ben vostedes lle están facendo a cama de algún xeito a que nos representa ali, ou é que xa non funcionan, ou se non expliquenme a min que fan Jaime Dolano ou Joaquín García en Madrid. Igual vostedes o que intentan é facer méritos. Non o sei tampouco. A verdade é que isto é un tanto sorprendente. E agardo que non me tomen isto a mal, pero realmente o que se agocha detrás de todo isto é unha clara intencionalidade de ter mañá algún titular no que se diga que a Deputación de Lugo non pode ser allea a amenaza que Pedro Sánchez supón para a unidade de España ou calquera cuestión deste tipo coas que a vostedes les gusta ser tan espectaculares. E a verdade é que temos falado de moitas cousas, pero tamén me vou a quedar só cunha frase de toda esa moción de 5 páxinas que nos traen pensada en castelán por alguén de Génova, e vai a ser a seguinte: a lei por si soa tampouco basta. E voulle a decir que moitas veces aquí, en todos os plenos dos concellos, se fala de que a lei por si soa non basta. E voulle a dicir por qué. Claros exemplos. Un, tivémolo nada máis comenzar este pleno. Violencia de xénero. Vostedes creen que a lei por si sola basta? Fai falta o diálogo e o entendemento. Sancións de tráfico, accidentes de tráfico, chega coa lei? Con sancionar? Non, fai falta unha labor de concienciación social. Cambio climático, chega só con aplicar unha lei? Eu creo que non, estou convencida de que vostedes tampouco. E igual que nesas cuestións, creo que en todo isto co que están sendo tan demagóxicos e oportunistas, a educación, o diálogo e a concienciación non só son necesarias, sino que
que son imprescindibles e, ademais, deberían de aplicarse unha importante dosis de prudencia en todo o que están dicindo, porque para todos hai, e vostede falaba de dignidade na súa intervención, e, home, o único que falou catalán na intimidade en España foron vostedes, foi o Partido Popular, por boca de Aznar. E para nota é que, ademais, o único que lle chamou o Movemento de Liberación Vasca a ETA foi tamén o Partido Popular, por boca da mesma persoa, por boca de Aznar. Eu non sei se vostedes son a dereita, a derechita cobarde, a derechita valiente, pero a verdade é que non entendo a que ven traer este tipo de iniciativa a un pleno da Deputación Provincial, ademais de ningunear absolutamente os seus representantes lexítimamente elexidos nas Cortes, tanto para o Congreso, para o Senado. En este primeiro turno nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señor Poi, ten un segundo turno. Gracias, señor presidente. Bueno, me paso al castellano entonces, que es el idioma que entienden mis compañeros del bloque. Vox. 5 menciones a Vox. Un partido que tiene menos representación en Galicia que ustedes, concejales, en Chantada. Y sin embargo, ha sido el eje alrededor del cual gira su discurso. Vamos a hablar de Vox, vamos a hablar de Vox, vamos a hablar de Vox. Que viene a ser, no tengo nada que decir a esto y entonces tengo que. Entonces tengo que hablar de algo que no hay en Galicia. Que usted, mucho hablar de Galicia, pero se olvida de la realidad que tenemos aquí. Un apunte. Yo no he llamado aldeano absolutamente a nadie. Es usted el que llama aldeano a Néstor Rego, le tendrá que explicar a él por qué o en qué sentido se lo dice. Bueno. Me dice usted que el texto de los acuerdos le vale a las empresas electrointensivas y a no sé qué, no sé cuánto, pero yo no estoy de acuerdo. El texto no vale nada, ¿vale? Lo que valen son los hechos, y los hechos, de momento, no existen. Y le agradecería, dado que he tenido que escucharla a usted acerca de nuestra falta de sensibilidad, cada 2 palabras que ha dicho, que tenga usted también un poco de sensibilidad con nosotros, y me escuche cuando le hablo, porque sí nombré a ETA, no voy a hacerlo ahora porque ya lo nombré al principio. ¿Vale? También hablaba no sé qué de que nos oponemos nosotros a que se alcancen acuerdos. De momento, la única oposición que ha habido a que se alcancen acuerdos de gobierno es de la izquierda a los acuerdos de gobierno que alcanza, por ejemplo, el Partido Popular con Ciudadanos, allí donde quería seguir la izquierda gobernando. Pasemos ao galego logo. Como dicía antes, temos en Madrid máis representantes que concelleiros o Bloque en Chantada. E non lle escoitei a vostede, señora Pilar, absolutamente nada ao respecto dese tema. Fala de que chega coa lei e que non chega coa lei, que hai que facer máis cousas. E estou totalmente de acordo. Vale? Estou totalmente de acordo. Por exemplo, podíamos ter a vontade de illar as posturas extremistas na política e, sen embargo, vostedes non queren pactar co Partido Popular, non queren escoitarnos. E despois, o tema que me contaba vostede das aspiracións políticas porque se quedaba corta a Diputación. Vostedes non saben facer na Diputación máis que falar da Xunta. Igual é que vostedes tamén teñen aspiracións a estar nas listas do Parlamento de Galicia nas próximas convocatorias de eleccións de Feijóo. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno. Decía ya antes, señor Poi, que podía aspirar a monologuista, pero tamén pode aspirar con este xogo que fai co idioma a Gonzalo Pérez Jácome. Copie eso, copie os seus socios de gobernos máis ilustres, que lle vai ir moi ben. E pedíame explicacións por chamar a Néstor Rego aldeán. Chámollo por coé e por leva con orgullo. El mismo presume deso. Naceu nunha aldea aquí de Logo na Mariña e leva con moito orgullo ser aldeán. Se a vostedes eso lles parece un insulto, fagan sober, pero nós levámoslo con orgullo. Somos da aldea, pois somos aldeas. Se que é de cidade, é de cidade. Pero parecelle un insulto. Discúlpeme porque a veces, claro, cando é difícil, dice que dixo ETA, dixo con orgullo, bueno, pois pídelle perdón por eso.
Pero que lle decía, ante esta moción e este rollo de España se hunde, non sei que, o que hai é unha serie de acordos. O que chegou o Bloque Nacionalista Galego para a investidura con o Partido Socialista é unha serie de acordos moi positivos para Galiza. Dicen, home, son texto. Home, foi antes de ayer. Si queren que transformemos todo o que non foron capaces de arreglar vostedes en 2 días, home, nós imos estar vixiantes de que se cumpla ese pacto, pero evidentemente temos que dar tempo a que se poda levar a cabo o pacto. E máis, ese pacto, aunque sean só as palabras, é moito máis do que conseguiu o presidente Feijóo en 10 anos. E moito máis do que conseguiron os seus parlamentarios en 10 anos. Entón, incluso as palabras son importantes. Incluso que se poña nome e solucións en palabras aos problemas de Galiza son importantes. Para vostedes é máis importante traer esta moción, que é difícil de ler, dicindo que se pacta con non sei quen, con todos, mira, todos os pactos que hubo son con grupos legais que obtuveron a súa representación e con varios desos grupos vostedes pactaron cando lles fixo falta. Esos son malos cando non lles fai falta a vostedes. Entón, nós vamos seguir tratando de solucionar os problemas. Vostedes sigan por esa liña, traigan mocións deste tipo que non nos importa debatilas, pero os problemas dos galegos e das galegas non é que vostedes consideren rompedores da patria a un partido ou outro. Os problemas son a Galiza que nos vai deixar os 10 anos de goberno Feijóo. Esos son os problemas. Isto que queren traer, a vostedes divirtelle xogar a ultradereita. Xoguen, non pasa nada. Sigan por ese camiño que van moi ben nas enquisas. Moitas gracias, señor Efrén. Doña Pilar, o seu segundo turno. Ben, pois, o certo é que esta moción a min sigue metendo sorprendida e, ademais, sorpréndeme que creo que vostede non entende ben o que din. Bueno, eu, ao principio, a verdade é que pensei que vostedes creían que tiña que vir Pedro Sánchez a comparecer aquí á Diputación. Despois deime conta lendo a moción de que non, de que estaba redactada dende Génova, probablemente con un pensamento moi diferente ao que poden ter vostedes dende aquí. Logo veu o señor Poi a falarnos de dignidade política e de aillar determinados istas que hai en España. E a verdade é que isto, vindo de vostedes, que se enchen tanto a boca coa Constitución e que se enchen tanto a boca coa unidade de España, é curioso, porque enseguida esquecen, como levamos vendo ao longo de todo o pleno de hoxe, o que foron. Por máis que nos guste ou que non nos guste, todos temos orixes e todos temos comportamentos ao longo da historia, e os partidos políticos tamén. E mire, neste país, cando se aprobou a Constitución, esa coa que tanto se lles enche a boca últimamente, aqueles istas comunistas, como eran Carrillo, votaron a favor da Constitución. E algúns que non eran istas abstivéronse, como o señor Fraga Iribarne, que daquelas estaba en AP, que foi a formación antecesora ao Partido Popular. Vostedes falan dos comunistas, claro que falan deles, pero non se esquezan do que traemos de atrás. Todos traemos de atrás, para o bon e para o malo, pero deberían de ter presentes algunhas cuestións como estas, pero deberían de ter outras tamén. Mire, cando vostedes amenazan con que se rompe España acaba, se isto é un desastre, bueno, leva rompendo non sei canto tempo e ainda estamos aquí e non ten aspecto de que vaya a romperse nin de que sexa tan frágil. Vostedes deberían lembrar que cando gobernaron a dependencia foi a menos, os impostos foron a máis, os ricos foron máis ricos e o número de pobres neste país ampliouse. Dende logo, isto non o fixeron os istas, eses aos que se refieren vostedes, nin siquiera os socialistas. Entonces, en busca dese consenso institucional do que vostedes abogan tanto, encher a boca, eu pediríalles que, sinceramente, que deixen este tipo de iniciativas no pleno da Deputación, porque, como lles dixen ao principio, como forza política, eu creo que o ridiculiza. E, sobre todo, porque están ninguneando a uns compañeiros seus que foron lexitimamente elexidos e democráticamente elexidos e que teñen as súas funcións e as súas obrigas en Madrid. Déixenos traballar, que é o que teñen que facer. Déixenos traballar.
dende logo, neste tipo de consenso e de unidade non nos van a encontrar a nós e moito menos no Pleno da Deputación. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Poi, ten un turno de peche de un minuto. Gracias, señor presidente. Volvo ao galego logo. Compañeiros socialistas, de verdade non sei se se decatan vostedes da diferencia que hai entre o que dicen e o que fan. Precisamente vostedes, que todos os plenos falan da Xunta, acúsannos a nós de ningunear os nosos representantes en Madrid. Vostedes logo están ninguneando os seus representantes no Hórreo ou é que realmente o que aspiran é sustituílos? Como vostede mesma di, non sei a conto de que. Entendo logo que non teñen vostedes intención de atender a unha chamada cara a dignidade. Parece, por desgraza, que do Partido Socialista dos tempos de Alfonso Guerra o único que lles manteñen todavía é aquelo de que o que se move non sale na foto. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Rematado o debate desta iniciativa, que, como dicía o señor Fren, ten un nombre, non, é moi largo, parece os platos dos paradores, que son máis largos que o plato. Pero nada máis, ten dereito a poñer o nombre que lle queira. Así que sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular para pedir a comparecencia do presidente do Goberno. Votos a favor? 11 votos a favor. Votos en contra? 14. No. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Ben, antes de pasar á parte de control e fiscalización, antes de pasar a esa parte, teño que decir algunhas cousas porque a verdad é que non se pode consentir a provocación deste tipo que acaba de ocurrir fai un rato aquí e permanecer impasibles. Eu non sei quen lle escribiu a súa intervención, pero de verdad que estaba inspirado e acertoulle co tono. Eso, sin ninguna duda. E, desde logo, eu creo, señor Poi, que esa non é a intervención das máis educadas que eu teño visto en política. Non o é. E xa teño visto unhas poucas. Se así pensa que vai ganar méritos, usted sabrá como é no seu partido. Pero a vida non lle é así. A vida non lle é así. E España non se rompe, salvo que rompan vostedes, porque xa levan aguantado bastantes golpes de vostedes. Acordas usted non, porque non se acorda desas cousas, hai que ter memoria. Cando os franquistas decían arriba España, os obreiros decían o que atirou que levante. Pois que os que atiran, os que queren tirar, que son os que levan o diñeiro para o estranxeiro, esos son os padres de la patria, os que tanto quieren este país, pero que escapan ca riqueza deste país. Eses non son os dosistas, señor Poi. Esos non lle son os istas, esos son lle outros. Son aqueles que botan a súa cabeza porque alguén cobra 900 euros e vive por encima das súas posibilidades. Porque eso distorsiona a economía. Claro, iso é tremendo. Como van a cobrar 900 euros? E ríese moito cando alguén decía que no tema da subida dos impostos, mire, as hemerotecas están aí e a veces, pois claro, enseñan como lle gustaría ver. Pero eu si recordo o señor presidente do Goberno, don Mariano Rajoy Brei, decir na tribuna do Congreso dos Diputados: dije que iba a bajar los impuestos y los estoy subiendo. Exactamente esta é a literalidade. Dije que iba a bajar los impuestos y los estoy subiendo. Eu recordo cando recollía firmas en Madrid con Esperanza Aguirre, non masiva, e logo pasou no 18 ao 21. Eso é baixar os impuestos, claro está, é evidente. Fixo don Mariano, como vai ser subir impostos eso? É baixalos, evidentemente. Mire, énchese a boca de falar da Constitución, como se fora súa, cando nin a votaron.
Nin a votaron, pero agora é de vostedes. Agora é de vostedes, claro, é de vostedes, como máis, por Dios, a Constitución. Pero, eso sí, nós os demais non podemos pactar con nacionalistas, o que chaman ustedes independentistas, etcétera, etcétera, todos os istas, comunistas, esa gente mala toda. Pero ustedes sí que poden pactar cos fascistas. Con ese sí, cos que queren eliminar as autonomías, co que dicen que as mulleres que morren é cosa intrafamiliar. ¿Isto que é? Que lección quer dar vostedes, señor Poi? Francamente, van ter que explicarme durante moito tempo, porque ainda que son bon alumno, pero estas cousas que non dou entendido. E claro, despois fala vostede de impostos, antes falou a señora, que despois lle direi tamén a señora Castro, sí. Pero vostede, como é o constitucionalista, eu recordo perfectamente o señor Arzallos, en paz descanse, que xa morreu. O señor Arzallos dixo que había conseguido máis para Euskadi nunha reunión con Aznar que en 14 anos con Felipe González. Iso non o dixo o Partido Socialista, o dixo o señor Arzallos. Algo lle daría. Algo lle daría. Por certo, nos últimos presupuestos que aprobou o Partido Popular, 500 millóns para os vascos. Nada máis. Eso aprobábase por interés general de España, Eso sí, ellos levaban un premio de 500 millóns de euros. España a man no poder. Claro. Mire, Cataluña. Os únicos que falaron neste país catalán en intimidade foron vostedes. Os demais, nunca, nadie dixo que falaba catalán en intimidade. O presidente do Goberno de España do Partido Popular, señor Aznar, sí. Me parece moi ben. Como se quere falar vasco ou inglés. Inglés non falaba, pero bueno. Vasco ou inglés. Por certo, o actual presidente do Goberno fala en inglés. Non lle fai falta traductor. Os que había os que antes, sí. Sigo con Cataluña. Na etapa de Felipe González, cedeulle aos cataláns o 15% do IRPF. O 15%. E aquela xa o PP era romper España. Aquello era el non va máis. Que desastre, la caja única. A onde vamos? O hombre chega a Aznar e entón xa non rompía nada. Pasa do 15 ao 30%. Cedeulle outro 15% hasta que chegou ao 30% de IRPF, que é o que ten hoxe cedido Cataluña. E iso non o fixeron os istas. E se é para nota, cando o señor Aznar, que está grabado en televisión, cando negociou con ETA, que se enche a boca de falar como se todos ustedes estuveran mortos de ETA, os que máis teñen é os socialistas precisamente, E non é para poñerse medallas. Lamentablemente, as persoas morreron, a máis de unhos desalmados, sin máis nin menos. Por tanto, todas as vidas valen igual, sean do PP e sean do Partido Socialista, todas. E, por tanto, eso sí que non deberíamos utilizar. Pero hai que non utiliza. E, mire, o señor Aznar está aí, grabado, estas cosas que están grabadas se poden ver. Foi o único presidente do goberno deste país que chamou a ETA, fíjese ben, Movimiento Nacional de Liberación Vasco, MLNV. Esos son os españolistas. Son os que, en fin, defienden la patria. E agora, porque Bildu, que non mata a nadie, está nas institucións, eu recordo cando decía que deixen as armas e que participen na política. Hombre, pois foi o que pasou, que, por certo, deixaron as armas cando presidía o goberno Zapatero. E se anunciou por ETA nun acto da UNED en Lugo, cando estaba o ministro e portavoz nese acto aquí en Lugo. E tuvo que deixar o acto para ir facer unhas declaracións porque se acababa de saber o comunicado de ETA. Claro, que as cousas hai que poñerlas sobre da mesa. Estaba nese acto, daquelas como diputado do Parlamento de Galicia. Estaba en este acto da UNED en Lugo, que ainda estaba na antigua sede, non estaba na sede actual. Así que, señor Poi, de verdad, eu cambiaría un pouquiño de mensaxe. Porque a máis non vai a ningún lado con eso. A xente de calle iso non lle compra. Ponlle comprar os seus máis próximos. A todos os partidos teñen aqueles 4 máis próximos que lle aplauden todo. Pero a gran maioría da xente, o cidadano da pé, normal e corriente, que non está afiliado a ningún partido, non lle compra.
Así que eu non podría máis tiendas dese tipo, porque igual non vende moito. E, claro, vostede provocou, dígame, eu teño que facer unha reflexión máis sobre dúas cousas. Por un lado, sobre o tren e, por outro lado, sobre a sanidade. Señora Castro, eu non dudo da súa boa fe, pero vaya por diante que o seu desexo non é superior ao meu e ao do Partido Socialista en cuanto a desear o mellor tren para Lugo e para Galicia. En eso non nos gana vostede. Sabe por qué? Porque cando goberna o Partido Popular paraliza e cando goberna o Partido Socialista construye. Esa é a diferencia. E non o digo eu. Xa se saliu aquí, o dixo o Tribunal de Contas, un tribunal designado cando gobernaba o señor Rajoy, tocou renovalo naquele momento. Por certo, o Partido Socialista, cando está na oposición, non bloquea a renovación das institucións. O PP sí. Ahora toca renovar o Consello General do Poder Judicial e non queren ustedes pactalo. Pero o Consello de Contas dice que a señora Pastor cancelou 109 contratos. 109 contratos. Dice o Tribunal de Contas, non o digo eu. Deixaronse de invertir máis de 3.500 millóns de euros. Houbo que pagar a indemnización ás empresas afectadas máis de 500 millóns de euros. O ADIZ, no informe anual do ano 16, non había conseguido ningún dos obxectivos previstos. Ningún. O dice o Tribunal. Ningún. No informe do propio ADIZ, do ano 16. E, desde logo, paralizaron as obras do AVE. Claro, agora a culpa é do Partido Socialista. Pero os que paralizaron foron vostedes, anulando os contratos. E xa non falemos da intermodal de Lugo, que pola porta de atrás meteron no queixón, estuvo 2 anos caladiño, hasta que soupemos que o habían roto tamén. Pero, señora Castro, ahora parece que os tres cumpliron 35 anos de repente. Antes non cumplían anos e agora neste ano cumpliron casi todos os días. Pum, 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 como se fora unha máquina de monedas. Hombre, ustedes gobernaron 7 anos atrás, a estes levan un ano solo. Que pasa? Que os trenes daquela estaban relucientes, pintaditos, andaban de maravilla. En un ano, pumba, escacharráronse totalmente. Pero a quen queren engañar? Vostedes non fixeron nada e estes pues, levan pouco tempo e non farían moito, terán que facelo. E iso é o realista. Iso non é engañar. Iso non é engañar. E, desde logo, home, que vayan ustedes á estación de Monforte, a mí é que me fai gracia. Sabe por qué? Porque fai uns 10 anos aproximadamente houve outra reunión en Monforte moi parecida, donde aquela era pola 76. Eran os mismos. Estaba doña Raquel, estaba o señor Celso Delgado de Ourense, estaba, bueno, bastantes representantes públicos do Partido Popular. E en aquel momento, están as hemerotecas aí tamén, decían que ás 76 se podía contratar ao mesmo tempo o proxecto e as obras. Ao mesmo tempo. Eso sí, ainda non había estudo informativo. Amigo, pero Zapatero foi tan malo que non o fixo. Viñeron os vos, Partido Popular, 7 anos de goberno, e ainda non hai contratado ningún metro de autovía. Ni uno. Entón, quen era peor? O Zapatero daquelas que lle quedou un ano e pico non o fixo ou os outros que cobraron 7 anos e non fixeron ni pizca? E máis, quedou ao final informado, estudo informativo sin aprobar. En 7 anos. Iso recórdame iso. E mire, falaba de enganar aos galegos, doña señora Castro. En fin, con todo o cariño do mundo. Fale vostede con doña Ana Pastor. Foi a que paralizou todo isto, sabe perfectamente como se engaña. Sabe perfectamente, non terá que escribir ningún manual, nin estudiar ningún manual, xa lle dice ela. E logo nombra vostede 3 cousas que dixo IBI, AVE, electrointensiva. IBI, AVE, electrointensiva. Mire, ano 2012, ministro Montoro, decreto para rebaixar a débeda dos concellos. IBI mínimo 0,60%, mínimo. Os que tiñan 0,40, como era o caso de Monforte, que tiñan 0,42, pasamos ao 0,60.
por obligación legal, para pagar as facturas, que se decía daqueles, era para pagar as facturas. E logo fala vostede do AVE, xa lle contestei o do AVE. E a electrointensiva, señora Castro, home, este goberno ten que resolver, que para iso está gobernando agora, ten que resolver eses temas. Pero, hombre, que isto non é nuevo, que isto viene de atrás, igual co do carbón. E non quedou do goberno anterior en 7 anos ni un solo borrador, ni uno. E para rematar, o tema da sanidade. Mire, decía o señor Castiñeira, vostedes non lles gusta escoitar estas historias. Dixo literalmente. E ten razón, señor Castiñeira, sabe por qué? Porque son historias. Se foran cousas reales, sí, pero como son historias, pois, home, non é a mellor cousa escoitar eso, non? E dice vostede que en sanidade non lle podemos dar leccións. Non, evidentemente non. Na privatización non. Pregunte aos 30 jefes de servicio que dimitiron en Vigo, o que dimitiu en Verín, pregunte aos de primaria, pregunte a todos. Seguro que non lle dan ninguna lección. Unha non, moitísimas leccións. Moitísimas máis. E logo, home, en tema de Verín, aquilo xa é pa nota, non? Vostede decía, bueno, a vostede non lles gusta, fastidialles que reabran o hospital de Verín, o paritorio do hospital de Verín. E eu a pregunta digo, oiga, e quen lle lo mandou pechar? Quen lle lo mandou pechar a vostedes? Mire, se non fora porque é un tema moi serio, que estamos falando da sanidade, que lle nos pode afectar a calquera de nós, se non fora eso, parece que vostedes están gravando o rodaxe da empanadilla de Móstoles. Parece que están rodando algo de humor, sinceramente. E logo, e remato xa, o tema da información reforzada. Isto sí que é grave. O sea que as mulleres de Verín, pero só as de Verín, hai que darles esa información reforzada. Iso que é? En que consiste esa información? É unha advertencia para dicirlle que os médicos son malos, que non nos van a atender ben, que os pediatras non sirven. Que é iso de información reforzada? Habría que preguntarle, claro, a Xunta, usted non o sabrá, lógicamente, pero se pode transmitir, sería bo que superamos todos, que é iso da información reforzada. Sabe como se chaman os médicos de Verín? Bueno, pero sí. Estes que acaban de contratar, sei como se chaman. Chámanse eleccións autonómicas. Ese é o nombre dos pediatras de Verín. Eleccións autonómicas. E eu, claro, xa, ao final, un non sabe se as mulleres de Verín paren de outra maneira co resto das mulleres. E por iso fan ustedes esa información reforzada, non? Así que, sinceramente, eu creo que este tipo de cousas hai que tomalas máis en serio e, sobre todo, non tratar de insultar e ofender aos demais, porque un pode defender todas as posicións políticas desde a tranquilidade, desde a serenidade e, por tanto, empatizando cos demais e non insultando, e non ofendendo. Cada un do seu planteamento que queira. Cando decía don Efrén que poñera un nombre moi largo, a mí como me dá que poñer un nombre largo con un nombre corto. É a súa iniciativa. E xa está. Chámelle como lle queira chamar. Por tanto, se nos respetamos todos, estou seguro que isto irá moito mellor, incluso para a sanidade galega e tamén para o tren. Bueno, pasamos... Sí. Bueno, moitas gracias a usted. Moitas gracias. Para que vexa que o escoito ben, para que vexa que estou atento. Estou atento ás súas explicacións e escoito moi ben. Bueno, pasamos á parte de control e fiscalización, punto número 12. Non. Tranquilidade, que non é aí. Punto número 12, conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de decembro de 2019. Punto número 13, comunicacións de Presidencia que non hai. E antes de pasar a rogos e preguntas, esta mesma mañá rexistrouse unha moción do Grupo Popular por urxencia, unha moción que, según dice no seu título, moción de urxencia de apoio ao sector mar-industria
alimentario da comarca de A Mariña fronte ao proxecto de reforma da legislación de costas. Bueno, isto, como vostedes saben, require someter a votación para ver se acepta ou non a urxencia. Simplemente a título informativo, eu, para que sepan todos os membros da corporación, preguntei, non sei se me engañaron, pero preguntei se se estaba modificando este reglamento que vostedes citan aquí e me dicen que non está en renovación ningún reglamento. Por lo tanto, a mí o que me dicen, que non está en fase de renovación ese reglamento. Por lo tanto, con isto sobre a mesa, con esa información sobre a mesa, votamos a urxencia para aceptar ou non aceptar a iniciativa. Señor presidente, pero dará a voz ao grupo propoñente para que defenda a urxencia ou non? Sí, doulle a palabra. Ten 2 minutos. Sí, bons días a todas e a todos. Bueno, creo que o presidente informaronlle mal. Un segundiño, que non lle puxen a contar os minutos. Debe de ser a miña voz. Aquí, espera un segundinho. Aquí non se trata de explicar a iniciativa, Aquí o que se trata é de explicar a urxencia, non a iniciativa, porque senón sería unha trampa, e iso sí que non estamos para xogar a trampas. Vostede explique a urxencia. Por que é urxente que te traiga esta iniciativa? Ten a palabra. Bueno, perdone, é que a urxencia vai en función do que iba a decir. O que iba a decir é que creo que lle informaron mal que todavía non existe. Reglamento é certo, pero si existe un borrador, e senón pregúntelle vostedes ás empresas que lo están aplicando, ou as empresas que pediron a prórroga e lo están aplicando. Entón, quer decir que sí existe. A urxencia, precisamente, digo eso porque está basada en estas empresas, ao que non sepa, temos concretamente na provincia de Lugo un mínimo de 210 traballadores que están afectados por este borrador, que son a piscifactoría de Xove, de Pescanova, o engorde de Rodaballo de Xove e o engorde outra piscifactoría que é en San Ciprián, así como a Cetaria de Ribadeo, por non decir outras, hai máis. Entonces, a urxencia entendemos que están aí uns postos de traballo. Se vai pasar igual que pasou cas outras 2 empresas que lle aplicaron o reglamento que aínda non existe, teño datos para decirlo despois se ustedes aceptan a urxencia. Entón, máis que nada, intentar que non ocurra antes de que saquen ningún tipo de lei, que non ocurra o que pode ocurrir. Eu creo que é un moi bon día hoxe para poder intentalo e creo que é algo que nos concierne a todos, por lo menos e como mínimo na provincia de Lugo, en cuanto a eses puestos de traballo. Moitas gracias. Bueno, pues brevemente, o resto de portavoces, se queren posicionar sobre a urxencia ou non. Eu quero aclarar unha cousa, señor Novo. Vostede dice que se está aplicando un borrador. Os que saben algo de dereito, máis que a min, saben que un borrador non se aplica. A norma aplícase cando é firme. Por lo tanto, se non existe, non existe. E que curioso, aquí queremos que exista, e, sin embargo, digo que non exista, queremos que non exista, e, sin embargo, na electroextensiva queremos que exista. Se fija a contradición? Pero, vamos, en todo caso, se é un borrador, algún día, se existe como tal regulamento, pois afectaralles, pero, mentre non sexa, non afecta. Así que, do que Fren, posiciónese usted, se quere, brevemente. Sí, moi breve, señor presidente. Trae unha moción sobre un borrador que nin vimos, nin sabemos se existe, nin que vai dar, e como nos parece un tema serio, como para posicionarnos sen ter conocimiento del, nos imos votar en contra da urxencia para poder lelo e ter unha postura sobre eso. Moitas gracias, don Fren. Doña Pilar. Sí, moi brevemente tamén, xa que o único que consta ata agora é que o Goberno
tomou a decisión de non proseguir con a tramitación do proxecto do Real Decreto para un novo regulamento de costes. Na actualidade non está en trámite ninguna modificación do Regulamento Xeral de Costas e o actual marco legal regulatorio de dominio público marítimo terrestre e das concesións nel situadas é o que está conformado pola Lei de Costas e o Regulamento Xeral de Costas aprobados polo Partido Popular no goberno de maioría absoluta de Mariano Rajoy. Polo tanto, a nosa posición vai a ser en contra da urxencia tamén. Moitas gracias. Bueno, por fixadas as posicións do grupo propoñente e do resto dos grupos, sometemos a votación a urxencia. Votos a favor de incluir no orden do día a proposición do Partido Popular. 11 votos a favor. Votos en contra? 13 votos en contra. Rexeítase, polo tanto, a inclusión no orden do día. Non se incluye no orden do día. Ben, pasamos entonces ao seguinte punto da orde do día, que son o punto número 14, que rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai dúas preguntas e dous rogos do Partido Popular e esta mesma mañá creo que ao final prestaron outro rogo. E así que empezamos polo primeiro dos rogos, tal como teño aquí na relación, que sería o rogo do Partido Popular, obras de mellora e acondicionamento na estrada provincial LU-P-3103 del Lindín a Santa María Maior e ramal ao Campo do Castro no concello de Mondoñedo. Formule o rogo. Moi brevemente, son dous trozos que están pendentes da arranxo. Esta é o seguinte rogo tamén, especialmente o seguinte rogo que une aos dous concellos, é moi empregada polos veciños tanto de Abadín como de Mondoñedo. Calquera dos dous require un investimento bastante asumible, porque o resto da estrada foise arranxando especialmente na legislatura pasada e trasladámoslle ao Pleno para que o teña na súa consideración. Moitas gracias. Xa deu por formulados os dous rogos, en todo se entendo, non? Sí, damos por dous. Moitas gracias. Tomamos nota da súa petición. Pasamos entonces á primeira das preguntas, que é unha pregunta relativa ás instalacións de augas mestas. Sí. Aquí é unha pregunta, vista a última información que foi publicada recentemente sobre estas instalacións, na que se recollía a concesión de manual das mesmas, incluso podendo apuntar a que este asunto podría acabar nos tribunais. A nosa pregunta concreta, que actuacións levou a cabo o equipo de goberno durante os últimos 3 meses para facer posible a posta en marcha e apertura das instalacións en augas mestas, situada, como todos sabemos, no concello de Quiroga, e que vai a facer a partir de agora. Moitas gracias, señora Candia. Doña Pilar. Brevemente, dicirlles que o adxudicatario, falamos dos últimos 3 meses, que é o que nos piden, presentou a alegación sobre o acordo de Xunta de Goberno do 31 de maio do 2019 relativa ao procedimento de caducidade do expediente de concesión de manual para a explotación do ben de dominio público denominado instalacións en augas mestas, que foron contestadas. Esa é unha das accións do actual Goberno en decembro de 2019. Na actualidade estáse resolvendo a finalización do proceso contractual coa incautación da garantía correspondente ao adxudicatario. Posteriormente, realizaránse as actuacións necesarias para poder poñer en funcionamento, tras os diferentes actos vandálicos e o deterioro consecuente da non conservación, a licitación pertinente. Tamén, como vostedes poderían comprobar, nos últimos días se procedeu ao desbroce e acondicionamento de todo o espacio exterior e, en concreto, realizado pola empresa Traxa, dende que ten ese encargo feito pola Diputación, xa que levaba esta labor sin facerse alo menos 2 anos por parte de quen tiña encomendado con anterioridade, que era Suplusa. Moitas gracias, doña Pilar. E hai outra Teño pregunta? un segundo turno, non? Salvo que vostede non me autorice. Sí, sí. Ben, este grupo leva facendo de maneira constante preguntas sobre o futuro dese complexo.
Recórdame a contestación da deputada a que nos deu o 25 de setembro do 18, que en aquel momento asumía responsabilidades en turismo, que era o señor don Eduardo Vidal Bamonde, que decía concretamente a solución xa está enriba da mesa e pronto se poñerá en marcha. Cito literalmente. A información que se dixo públicamente, en donde incluso os adxudicatarios indican que se lles pretendía que acometeran investimentos que non estaban obrigados no prego, e remato esta segunda intervención moi brevemente con un rogo, sobre todo pensando en que pode haber unha reclamación judicial. Creo que é moi importante implicar a emprendedores na nosa provincia, especialmente xente moza. É moi importante porque é unha das compromisos que asumimos todos precisamente na loita contra a despoboación. Rogo que cos servicios xurídicos, por suposto, pero se revise esta situación e non se adopten medidas que despois poidan ser perxudiciais por os intereses desta institución, a vez que é indudable que a xestión con ese complexo por parte da institución provincial nos últimos tempos merece francamente un importante suspenso. Gracias, señora Candia. Doña Pilar. Ben, pois non hai máis que engadir. Se nos preguntaba polo relativo aos últimos 3 meses e deso demos conta xa na primeira intervención. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á seguinte pregunta, que tamén é unha pregunta do Partido Popular, relativa á estrada provincial LUP 2901, circunvalación de Uburgo. Señora Candia, formula usted a pregunta. Perdón, señor Poi. Vamos a ver. No pleno da institución provincial no que estamos celebrado o 26 de decembro de 2018 aprobouse por unanimidade unha moción presentada por o Grupo Provincial do Partido Popular para iniciar de forma urxente as accións necesarias para poñer en marcha o proxecto de ensanche e mellora da estrada provincial LUP 2901, a circunvalación do Burgo. Este grupo entendía que é urxente executar as obras do dito proxecto que corresponde a unha vía que vai dende ata Pala de Rei e que transcorre polo Burgo e Vilamaior de Negral e que comparte o paso cos peregrinos do camiño. Parecíanos, ademais, que a cercanía do Xacobeo 2021 facía máis importante todavía esa urxencia. En embargantes, a día de hoxe, todavía estamos exactamente igual. Por iso, a pregunta, cales son os motivos polos cales aínda non se executaron as obras necesarias de ensanche e mellora da estrada da circunvalación do Burgo e que prazos ten previstos o Goberno provincial para cumprir o acordo plenario aprobado en decembro de 2018 respecto á mellora desta estrada. A maiores, ainda que non está recollido no texto, a min persoalmente tamén me gustaría saber por que hai veciños do Burgo que din que están esperando que o señor presidente teña a ben recibilos para falar deste tema. Gracias. Gracias, señor Poi. Señora Porto, delle usted resposta, señor Poi. Clara e concisa esa declaración política de intencións que algúns votamos no pleno de decembro de 2018 sigue sendo así unha clara intención que ten este Goberno por traballar con boa vontade por todas as estradas provinciais da provincia de Lugo. En ese sentido se están realizando as actuacións. Fai pouco aprobamos o orzamento desta institución, a vontade deste Goberno é clara, traballar na procura de mellores servicios tamén na rede viaria provincial e, nese sentido, as demandas da poboación de O Burgo e os veciños desa poboación e as dos arredores serán atendidas na medida do posible na máxima brevedade tamén. Moitas gracias. Moitas gracias. Quere un segundo turno, señor Poi? A ver se o entendín ben. É dicir, motivos polos que aínda non se executaron as obras necesarias, porque non. E prazos previstos non se sabe. É así, verdad? Moitas gracias. Cando non se quere entender, non se entende, señor Poi. Vamos a ver, falamos de que era unha clara, se me permite falar, eu llo agradezco. Mire, falamos claramente, vostede o dixo primeiro, de que era unha moción do Partido Popular, entonces eu, evidentemente, entendo o seu interese. En aquel momento tuvo o apoio por unanimidade de toda a corporación. En esa unanimidade nos mantemos dentro da medida do posible e dos prazos que se podan aplicar. Moitas gracias, señor Poi. Moitas gracias. Terceiro turno xa non, señor Poi. Moitas gracias a todos. Queda un rogo que, da que foi presentado esta mañá, pero se quere formulalo non hai problema ningún. Quen formula o rogo de hoxe? Señor Poi.
Bueno, pois moi brevemente logo, recentemente cambiouse na páxina web das rutas fluviais da Deputación a nomenclatura do denominado anteriormente embarcadoiro de Doade como embarcadoiro da Deputación de Lugo, Ponte do Sil, Monforte de Lemos. Despois queixas algúns dos títulos das nosas mocións. Recibimos queixas de veciños da comarca de Monforte de Lemos, así como de profesionais do turismo e da hostelería próximo ao embarcadoiro en relación a este cambio. O Grupo Provincial Popular consideramos que o nome deste embarcadeiro debe continuar como era ata o momento do cambio, pois se localiza mellor polos turistas e deste xeito evitaríanse danos e prexuicios aos profesionais do turismo da zona. Criticamos, ademais, que o cambio do nome se fixese de forma unilateral, somos así de inocentes nós, pensando que vai haber consenso en algo, sen ter en conta os profesionais da zona nin a outras formacións políticas, en síntese, sen consenso, como dicía antes. Polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular rógalle que se lle devolva ao embarcadeiro que agora se denominaba Embarcadeiro da Deputación de Lugo, Ponte do Sil, Monforte de Lemos, o nome que tiña ata o momento do cambio, Embarcadeiro de Doade. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Pois nada, recollo o seu rogo, pero vou dicir alguna cousa, porque a mellor igual usted, como non é dali, non sabe a información. Este goberno da Diputación quere facer as cousas como é debido. E aquelo que alguén me dicía ayer que o tiña pleno no Concello de Monforte, dicía, que leva 30 anos así, pois leva 30 anos mal. Sabe por qué? Porque ese embarcadoiro non está en territorio da parroquia de Doade, nin en territorio da parroquia de Sober. Porque se fora de Doade sería do Concello de Sober. E como non é do Concello de Sober, porque é territorio do Concello de Monforte, onde ademais o Concello de Monforte recolle o lixo, fai as reparacións da fonte, fai as cousas que fai o Concello, calquer Concello, pois non se pode chamar de Doade porque é unha parroquia diferente e dun concello diferente. E non hai ninguna confusión. Ninguna, porque, mire, precisamente un concelleiro do Partido Popular de Sober, non vou a poner o nome para que me chamen a atención, pero en privado hasta lle podo decir, dixo, pero se cando eu era cativo, ali sempre se chamou a Ponte do Sil. Sempre se chamou a Ponte do Sil. E xusto as viñas, os viñedos que hai xusto por encima do embarcadoiro, que en riba está o Mirador do Duque, que tamén é de Monforte, que é espectacular, vai a verlo vostede, verá, como ve unha ribeira espectacular desde ali. Esas viñas chamanse Ribeira de Lemos. Ribeira de Lemos, non de Sober, nin de Doade, Ribeira de Lemos. Está allí nos libros de historia, nos viñedos de historia. Por tanto, iso está correcto. Como se chama aquelo? Ponte do Sil. A quen pertenece? Ao Concello de Monforte. De que é un embarcadoiro? Da Diputación. Sencillísimo. Claro, ayer viña alguén que me dice, home, poña usted embarcadoiro de Doade do Concello de Monforte. Pero non, home, eso sería ilegal. Sería unha señalización falsa. Non, é que o reparto das parroquias eclesiásticas é diferente. Xame así, pero non nos regimos pola lei eclesiástica. Nos regimos pola lei civil do reparto de concellos, de provincias, etc. etc. Eu lle poñía un exemplo. Digo, oiga, mire usted, porque me dicía, non, é que hai xente da parroquia de Marcelle que nosa que vai a Doade a misa. Home, xa, e a veces vou á Catedral de Santiago, e non por eso son de Santiago. Pero puxenlle un exemplo que é claro. Mira, a diócesis de Lugo, que colle, pois, do Monte de Pogaixo, toda a provincia, colle varios concellos de Pontevedra. A diócesis de Lugo colle o Concello da Golada, o Concello de Rodeiro, o Concello de Lalín e o Concello de Silleda. Eses 4 concellos pertenecen á diócesis de Lugo. E a quen se lle ocurre dicir que Lalín é de Lugo? Creo que a ninguén. Nin Rodeiro, nin Silleda, nin a Golada. Iso estuvo mal moito tempo e vais a poñer ben. Igual que estaba mal durante 30 anos que non tiña saneamento vertida directamente ao río. E agora vai ter unha depuradora. O sea, que estamos arreglando cousas, señor Poi. Estamos arreglando. Que algunha persona que, bueno, quere marear un pouco a perdiz? Sí, porque confunde os intereses generales cos particulares. Pero, claro, nós non defendemos os intereses particulares de ninguén. Defendemos o interés general. E o interés general é situar ben no mapa onde está. Ali hai un trociño, o que pasa usted un embarcadoiro, máis adiante hai un trociño de territorio de Sober, rodeado totalmente por terreno de Monforte polo río. É parecido ao condado de Treviño, que está dentro de Ávila, pero pertence a Burgos. Unha cousa parecida, estas cousas que quedaron aí de remanentes, non son precisamente de tesorería, pero son os remanentes que están aí. Non? Así que, para que o sepa vostede ben, o sitio onde está ubicado o embarcadoiro da Diputación, que é o embarcadoiro da Diputación, chámase Ponte do Sil. E pertenece á parroquia de Marcelle e do Concello de Monforte. E iso é poñer as cousas correctas. Que pode que alguén lle sente mal? Pois sí, posiblemente.
Pero xa verá vostede como ao final do verán vai haber os mesmos viaxeiros nos catamaráns que hubo este ano, ou máis. Así que non vai haber confusión. Non se preocupe que non vai haber confusión. Moitas gracias. Moitas gracias, que isto non é unha pregunta, non hai segundo turno, así que pacíficamente levantamos a sesión. Moitas gracias. Pacíficamente, señora Paz. Dicíalle a Roberto Castro, que foi su delegado de Ourense hasta fai pouco.